Ben, bons días a todos, bo Nadal e comezamos o pleno ordinario do 27 de decembro de 2016 cos seguintes puntos na orden do día. Primeiro punto. A aprobación se procede das actas da sesión extraordinaria e ordinaria celebradas o día 29 de novembro de 2016. Non sei se hai unanimidade. A unanimidade, segundo punto. Comezamos a parte resolutiva desta sesión. Comisión de Cooperación cos Concellos, Emprego, Benestar, Igualdade, Educación e Promoción Económica, asunto número 2 da sesión, proposta en relación cos investimentos a executar polos concellos beneficiarios con cargos remanentes do Plan de Infraestructuras e Equipamentos en concellos afectados polo canon hidroeléctrico. Non sei se hai debate. Foi aprobado na comisión informativa, non sei se hai debate. Entendo que... Terceiro punto. Proposta relativa ao convenio da subvención excepcional a outorgar por esta Diputación Provincial á Confederación de Empresarios de Lugo, CEL, co obxecto de colaborar nas actividades xerais da CEL ano 2016. Non sei se hai debate. Non sei que quere empezar. O BNG? Se somos nós os únicos que pedimos o debate, non hai ningún problema por empezar. En todo caso, anunciar e xustificar o voto negativo que vai facer o Grupo Provincial do BNG a esta subvención é basicamente por 4 razóns principais, non? Por unha banda, porque consideramos que esta é unha subvención que non ten absolutamente nada de excepcional. Unha subvención concedida para gastos de funcionamento dunha organización que nada cambiou nela nos últimos anos, que sigue facendo o mesmo que facía habitualmente, e que é outorgada para gastos de funcionamento xeral, non sei onde está a excepcionalidade desa subvención. En segundo lugar, porque consideramos que non é competencia dunha Diputación Provincial financiar nin axudar, e moito menos para gastos de funcionamento xeral, a organizacións do ámbito sociolaboral, ben sexan organizacións empresariais ou ben sexan sindicais. É non exactamente o mesmo. A Diputación está para axudar aos concellos con problemas e non para financiar este tipo de organizacións. En terceiro lugar, porque tamén consideramos que as confederacións de empresarios, e non quero personalizar unha de Lugo, non falando en xeral, non fan ningún tipo de labor social, dende o punto de vista do BNG, que seña relevante ou beneficiosa para a ciudadanía, a non ser que seña traballar para que os traballadores e traballadoras cobren o menos posible e traballen o máximo posible, ou ben para, como anuncian normalmente, axudar ou promover políticas de recortes económicos de todo tipo, de recortes sociais para a clase traballadora, de privatizar os servicios públicos esenciais, etc., que en todo caso é a única labor que se desconoce ás confederacións empresariais. En cuarto lugar, é unha cousa que nos parece moi importante, todo relacionado co financiamento das organizacións sociolaborais son financiamentos paritarios. É dicir, cada euro que destinan as administracións a ese ámbito das organizacións sociais van sempre €1 para a parte empresarial, €1 para a parte sindical. Así é o reparto que se fai desde o Estado, incluída incluso nos temas de formación, co cal non sería nunca justificable que unha subvención fora destinada únicamente a unha das partes. Pero aquí que quede claro que nós non estamos pedindo que se día outro tanto a parte social, non deso nada. Creemos, insisto, que a Diputación non está para financiar nin a parte empresarial nin a parte sindical. Ten outras funcións, non é para nada este tipo de financiamento. Non sei se alguén máis quere intervir. Moi bo día a todos e bo Nadal tamén no primer turno da palabra, aínda que correspondería dicilo ao final. O Grupo Provincial do Partido Popular vai a votar a favor da concesión desta axuda, respetando, por suposto, todas as propostas e intervencións de todos os grupos. Si creo que temos a obriga de recordar ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego cal foi a postura desta institución co seu apoio imprescindible e necesario
en anualidades anteriores. Eu solo lle prego, antes de facer manifestacións tan contundentes e críticas en contra dunha asociación que vaya por diante, recoñecémoslle o seu traballo e o seu prestixio, pois a 7 días dunhas eleccións municipais, concretamente na Xunta de Goberno do 22 de maio do 2015, non no século pasado, non persoas que poideran defender a súa mesma ideoloxía, que estiveran moi separados de vostede, nin en tempo nin físicamente. O compañeiro que se senta ao seu lado pois votaba a favor dunha cantidade importante. Non é o noso obxectivo, por suposto, cuestionar as súas intervencións, nin tampouco as decisións que toma en asuntos como este, pero sí que é unha obriga para os cidadáns desta provincia explicar ou explicitar a terrible incoherencia do grupo que vostede representa, ao mesmo tempo que creo que merece un respeto á institución receptora desta subvención. Creo que a nosa obriga como grupo político podía citar outra Xunta de Goberno do 26 de decembro do 2014 ou empezar hasta o 2011. Creo que non é o obxectivo de hoxe, pero sí que é importante poñer en evidencia a incoherencia do grupo que vostede representa. Gracias, señor presidente. Por razóns obvias, e dados nas fechas na que estamos, este grupo dará unha tregua e as intervencións van ser moi breves. Entonces, vou dicir que vou votar a favor. E nada máis, gracias. Moi bons días a todos os que estamos aquí e os que nos siguen por outros medios. Esta axuda, respetando todas as posturas, é unha proposta de convenio excepcional que a Deputación outorga á Confederación de Empresarios de Lugo co obxecto de colaborar nas actividades da CEL do ano 2016. A verdade que o título é amplo, pero que se concreta na potenciación dun espazo de encontro e oportunidades ás empresas da provincia, así como representar os intereses das empresas ante a Administración e outras entidades, prestar aos asociados servizos de calidade adaptados ás súas necesidades específicas e contribuir ao desenvolvemento económico e á creación de emprego na provincia de Lugo. Tamén se desenvolverá un proxecto colaborativo co fin de impulsar iniciativas empresariais e potenciar o tecido empresarial e industrial da provincia de Lugo, contribuindo así ao seu desenvolvemento. A CEL ofrece un equipo multidisciplinar especializado na información e asesoramento de proxectos empresariais co obxecto de apoiar a empresarios e tamén o emprendemento, captar e atraer investimentos viables, potenciando as pequenas e medianas empresas galegas e lucenses, fomentar e difundir, como decía, esa cultura emprendedora, favorecer un modelo de desenvolvemento empresarial máis competitivo e a creación de valor entre as empresas, así que como tamén avanzar no desenvolvemento, na innovación e na investigación entre os novos empresarios, como a promoción do uso das novas tecnoloxías como oportunidade de mellora da súa rendibilidade e da súa competitividade. Impúlsanse e promocionanse iniciativas en materia de internacionalización das empresas e favorecese tamén a inserción laboral a través do autoemprego de persoas, de colectivos que están tendo problemas para atopar emprego. Si é competencia da Deputación e así o recolle a Lei de Bases de Réxime Local na súa última modificación, criticada incluso recurrida en moitos dos aspectos, pero de momento vixente recolle, entre outras, como competencia da Deputación Provincial a promoción económica, algo que na provincia de Lugo se nos antoxa imprescindible. Todos coñecemos o tecido industrial que temos, o tecido productivo e empresarial que temos, que necesita estímulos, que necesita
políticas de crecemento e de mellora, porque será a fórmula que teñamos de xerar emprego e de xerar tamén valor de engadido á capacidade productiva de prestación de servicios que temos na provincia de Lugo. Por eso esta axuda para unha entidade que aglutina a ese tecido empresarial, a ese tecido productivo lucense, e que, dende logo, está a facer un traballo que probablemente sexa optimizable como o que facemos calquera de nós na faceta que nos toca nas diferentes etapas da nosa vida. Pero, dende logo, un traballo fundamental é que, sin entrar no detalle de resultados concretos, se pode ver e se pode avaliar e que, dende logo, está sendo útil para un tecido productivo que, a marxe de outras disquiscencias ou diferencias que poidamos ter no plano social ou no plano laboral, etc., que, dende logo, non se arreglan a través da CELSE, non que se arreglan a través das normativas e das diferentes leis ordens ou normas que deben facelo, debe seguir funcionando, porque sin tecido productivo, eso é moi fácil comparar provincias e aquelas que teñen tecido productivo, tecido económico fortalecido, camiñan, xeran emprego e están tamén nunha situación mellor de cara ao futuro. Eso é o que pretendemos facer tamén na provincia de Lugo, e un dos instrumentos, entre moitos outros, é a proposta desta axuda para que toda esta actividade se poida seguir levando a cabo. Sí, isto é un pouco ao revés, non? O sea, primeiro houve que justificar o voto en contra e logo justifícanse os votos favorables. Normalmente é ao contrario. Primeiro justifícase porque se outorga algo e logo, en todo caso, cada un justifica o sentido do seu voto. Non pasa nada, que é exactamente indiferente. Vamos a ver, eu non me extrañan que, neste caso, o Partido Popular lle chamen o Partido Conservador, porque, según a filosofía que verten aquí, pleno tras pleno, nunca cambiarían absolutamente nada. Seguiríamos vivindo na época feudal, porque facer calquer tipo de proposta que cambie o que hai parece que é contraproducente, que é un escándalo, e que non se pode facer. Eu teño dito aquí, eu como voceiro, cando digo como voceiro do BNG, que a política é analizar a situación no momento dado, en función desa análise, tomar unha decisión. E, lóxicamente, porque debido a pactos de goberno que había, a obrigacións contraídas en eses pactos, a que, neste caso, a Presidencia tomara unha decisión que os compañeros que había naquele momento do BNG, moi a gusto ou a disgusto, terían que aceptar, non quere dicir que se estaba mal nese momento, non haxa que cambiarlo, porque se fixera así. É dicir, analizamos a situación, creemos que esta subvención non é de recibo que seña outorgada pola propia Diputación de Lugo, e, en función deso, actuamos. En todo caso, que quede claro que en anos anteriores que se deu esta subvención, e así o preguntei na propia Comisión Informativa, era outorgada directamente por Presidencia e nada tiña que ver cas áreas do BNG. Que quede claro tamén que nesto que estamos a defender non é unha postura do voceiro do BNG, é unha postura, neste caso, do Grupo Provincial do BNG, compartida plenamente co compañeiro Antonio Veiga, que se estaba nesa Xunta de Goberno, e compartido plenamente cos diputados que nos antecederon neste pleno. É compartido completamente pola propia organización do BNG. En todo caso, analizamos a situación e tomamos a decisión que consideramos oportuna. E logo, en canto á xustificación, eu ratifico no mismo, non hai nada que explique esa excepcionalidade desta subvención, en todo caso, que se metera, como en todo caso, chegado o momento, que se metera, e moito máis se repetiu en anos anteriores, que se metera como unha nominativa nos orzamentos e que todo o mundo puidera vela, porque recordo que se isto non se cambiaran, e iso sí se lle debe ao Partido Popular, e así lo recoñezo, nas bases de execución dos orzamentos de 2016, cambio co que estaba de acordo o BNG, isto nin sequera viría a pleno, senón que pasaría completamente desapercibido, non? Se é unha subvención tan clara, transparente, tan justificable, que se meta nos propios orzamentos e que vai como unha nominativa como debera ser, non? En todo caso, nada justifica esa excepcionalidade. E a justificación que se fai é perfectamente válida, exactamente igual para a outra parte da relación laboral.
Exactamente o mesmo que se justifica para a CER, podía justificarse para calquera dos sindicatos que teñen a cualificación de máis representativos, é dicir, UGT, Comisións Obreiras, LSTV e CIGA. Exactamente igual. E eu insisto, non estou dicindo que haxa que darlle outro tanto aos sindicatos. Non, que non se me malinterprete. Eu digo que non hai que darlle nin a uns nin a outros. Pero, desde logo, non darlle só a unha parte, porque entón estáse posicionando de unha forma clara, escorándose dunha forma clara cara unha das patas da negociación laboral. Non, e iso pareceme injusto e completamente contraproducente. Señor Partido Popular. Mire, inicialmente non tiña vontade de afondar moito neste asunto, porque certamente temos na nosa memoria moitos episodios que podía recordarlle aquí de onde cambia o criterio o Bloque Nacionalista Galego cando está no goberno ou cando está na oposición. Podría recordarlle cando criminaliza vostede os empresarios que cando tiñan responsabilidade de goberno na Xunta de Galicia acompañábanos en viaxes por aí despois de ser fotografiados, renunciaban a eles. É probable que esta decisión teña que entenderse que renunciaban ás súas ideas e aos seus proxectos por estar no sillón. Por moi ben que queira interpretarlle o que diga, non me queda máis remedio que facer esa conclusión. Extrañame bastante que pasara desapercibida unha axuda de 16 millóns de pesetas a 7 días dunhas eleccións municipais. Extrañame bastante, pero puido ser que, como era unha decisión do presidente, aquel presidente pois tiña moita autoridade, pois vostedes ao mellor non se deran conta. Pero o que seguro non pasou desapercibido, porque iso requireu ademais do seu voto, é o Plan Estratéxico de Subvencións, que encaixa tamén perfectamente cando poño en evidencia, unha vez máis, a súa incoherencia, de como cambian o cristal co que miran cando están no goberno ou cando están na oposición. Saberá vostede que estamos co Plan Estratéxico de Subvencións prorrogado do ano 15, decisión que tamén aproveito para criticarlle ao goberno. Pero nese Plan Estratéxico de Subvencións do ano 15, concretamente na liña 14, que cita precisamente esta subvención, facían unha aposta clara e decidida en unha colaboración público-privada, é dicir, unha colaboración entre esta institución e os representantes do tecido productivo da nosa provincia no que se engloba esta axuda. Dito isto, quedando, creo, dun xeito bastante gráfico como cambiamos de criterio en función do lugar en donde estamos, sí que é verdad que compre facer outra reflexión. Novamente, chegamos a un pleno en donde hai que tomar posicionamento dun asunto importante. Hai unha entidade que probablemente hoxe conte cunha axuda pois nada desdeñable de 16 millóns de pesetas para facer as súas actividades. Novamente, o presidente, que non lle chegou con arriesgarse na comisión informativa en donde os propios funcionarios advertiron de que o expediente se lles entregara esa mesma mañá, pois ben, sen chegar a acordos, sen chegar a unha posición, polo menos, que garanta que a proposta salga adiante, e novamente pois seguimos xugando ao suicidio político porque aínda non somos conscientes da situación na que nos atopamos. É unha proposta como esta, que eu creo que é importante mandar esta mensaxe de apoio aos representantes dos empresarios da nosa provincia, unha provincia con moitas peculiaridades en donde desenvolver unha actividade empresarial non está exenta de dificultade e que xustifica o apoio da institución provincial, pois lonxe de dar unha imaxe de normalidade, porque ademais podría contar vostede co apoio como está vendo aquí, pois permite o enfrentamento, permite o debate e chega non só un cuarto de hora tarde ao pleno, senón que nin sequera sin unha proposta de acordo que nos permitiría a todos pois rematar nun pleno que ademais debería estar cheo de bons desexos, que estamos no medio do Nadal e co espírito navideño pois un pouco máis presente, pois seguimos outra vez a arriesgarnos a que asuntos como este pois non salgan adiante. Vostede saberá porque lle gusta traballar así, pero en todo caso nin é bon para a Fundación CEL, nin é bon para a institución, nin é bon para a provincia. Si portavoz do Goberno, quere. Pouca cousa, eu creo que as posturas están bastante claras.
Aclarar que esta axuda non é para fortalecemento na negociación laboral, é unha axuda para o desenvolvemento empresarial, non para ser máis fortes fronte a outra pata da negociación laboral, e non impide de ningún xeito que esa outra pata, se se considera e se ve axeitado, poida ter tamén axudas para a súa actividade social. En canto a que isto veña ao pleno, pois é onde ten que vir, e non ten por que vir pechado nada. Aquí é onde nos expoñemos aos cidadáns e nos expoñemos ao público, onde pois amosamos as nosas posturas e os nosos argumentos. Por iso é o máis normal que veña ao pleno e cada quen pois defende a postura que defende, cos argumentos que considera, e así todos os cidadáns poden ver pois como cada grupo ou cada representante os representa ou non, así que eu non vexo tampouco ningún problema en que estes temas se debatan no pleno. O presidente, en este caso, fai unha proposta e o pleno decide sobre esa proposta, porque é competencia del como órgano. E non hai moito máis que lle dar nin que falar. De feito, é un exercicio de máxima transparencia onde todos poden ver precisamente cales son os nosos posicionamentos e polos que apostamos unos e outros e de que maneira e con que argumentos e con que finalidade. Dende logo, o Grupo Provincial Socialista e o Goberno apoiará esta proposta para seguir estimulando e potenciando a capacidade productiva, a capacidade de xerar recursos e de xerar emprego na provincia de Lugo a través dos diferentes programas que desenvolve a CEL, e que quizáis a excepcionalidade sea que precisamente é a única organización que pode aglutinar os diferentes ámbitos, os diferentes estratos do tecido productivo, do tecido industrial, do tecido produtor de servicios, e a que ten a capacidade de chegar a todos os puntos da provincia e, como digo, a todos os sectores de producción e de prestación de servicios da provincia de Lugo. Ben, unha vez debatido suficientemente, eu creo que pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Votos abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Cuarto punto. Proposta relativa ao convenio da subvención directa excepcional a outorgar por esta Diputación Provincial a Raiolas Lugo, Asociación de Pais e Persoas con Trastornos Generalizados do Desenvolvemento, para gastos derivados da legalización e adecuación de edificio para centro de día para persoas con TEA. Non sei se queren debate. Hai unanimidade. Quinto punto. Proposta relativa ao convenio da subvención directa a outorgar por esta Deputación Provincial a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, COGAMI, para colaborar no financiamento dos gastos derivados do Servicio de Intermediación Laboral para persoas con discapacidade nas zonas rurais da provincia de Lugo na anualidade 2016. Hai unanimidade. Sexto punto. Pasamos a dictámens da Comisión de Economía, Recadación e Facenda, proposta de modificación do orzamento da Deputación 2016 vía transferencia de crédito. Hai unanimidade tamén? Unanimidade? Ben, pois antes de pasar ao seguinte punto, eu gostaría de dar as gracias a todos os grupos por permitir que se poidan inxetar 300.000 euros por impulso do emprego, de políticas sociales e do rural na provincia. Deste xeito, contribuímos con 100.000 euros ao servicio de asesoramento que a Confederación de Empresarios da provincia de Lugo ofrece a máis de 6.000 empresas e centros de emprendedores. Potenciamos con 50.000 euros o servicio de intermediación laboral de COGAMI Lugo, que nos últimos 3 anos conseguiu a inserción laboral dun milleiro de persoas con capacidades diferentes ou de difícil acceso aos postos de traballo. Ratificamos a axuda de 90.000 euros a Raiolas para transformar a antiga gardería do campus no primeiro centro de día para persoas con autismo, dando unha vez por todas utilidade a este inmoble provincial e a maiores un fin social, E a parte da inversión en concellos que nos permite, rematar con o canon eléctrico unhas pequenos remanentes que había
quedaban aí. Agardo que isto sirva de estímulo e vayamos conseguindo por unanimidade máis propostas. Así que pasamos ao sétimo punto. Proposta de rectificación do erro material detectado nos pregos de cláusulas administrativas particulares para a contratación da xestión do servicio público do Centro de Recría da Diputación Provincial Gaioso Castro. Trátase dun erro que hai de transcripción, non sei se queren debate ou lemos. Sí, bos días, señor presidente, señores e señoras deputadas. Ben, como xa apuntará na miña intervención na sesión pasada, pois tratarse dun proxecto complexo, creo que as presas e as urxencias non son boas conselleiras. Eu creo que este mesmo deputado na Comisión de Medio Rural anterior a ese pleno xa apuntei que había unha discrepancia aí en ese asunto. Ainda tendo en conta que hai que solucionalo, pois a nosa postura vai ser abstención, igual que o fixemos na sesión pasada, tendo en conta que o noso ofrecemento de colaboración pois foi rexetado polo seu grupo. Así que absterémonos tamén este punto. Ben, non sei se unha corrección de erros hai que votala ou non fai falta. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a corrección de erros. Octavo punto. Moción do Grupo Provincial Socialista para a mellora da estrada que une as vilas de A Ponte Nova e Río Torto, LU 124, provincia de Lugo. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moi bons días a todos. En primeiro lugar, felicitar polas fechas nas que nos encontramos unhas boas navidades e un bon ano a todos. A exposición de motivos é relativa á carretera LU 124 e dice o seguinte: os concellos da Ponte Nova e Río Torto, sitos no norte da provincia, teñen a súa capitalidade nas respectivas vilas da Ponte Nova e Río Torto. A estrada LU 124 une as vilas da Ponte Nova e Río Torto na provincia de Lugo. A súa longitude é de 6.500 metros aproximadamente. Este vial presenta un grave deterioro do seu firme, sobre todo nos últimos anos, o que provoca un gran risco pos actuarios que por el transitan. Neste tramo de estrada atópanse varias empresas con abundante actividade diaria, a cal se ve enormemente dificultada e, así mesmo, existen núcleos rurais con moita poboación, tanto no uso do vial polas persoas... Decreto 781/86, os artigos 32 e 33, se é un aspecto exclusivamente xurídico. Vexo que esta proposta non sustitúe para nada a nosa iniciativa. Creo que, ademais, é a forma de traballar desta institución, e non só no ano 17. Esta é unha proposta que debería de perdurar con obxectivos plurianuais, polo menos ata o ano 2019. 6 minutos, o Benega. Bueno, pois, bons días outra vez a todos. Recollendo do espírito navideño, eu estaba mirando antes, estuvo ben que a subvención dos 100.000 euros a CEL fora o principio de todo, porque isto, no caso do grupo do BNG, permitiunos votar en contra aquel momento, e creo que non hai ningún punto no resto da orden do día no que vamos votar en contra. Con iso tamén xa anuncio que, cando menos, non vamos votar en contra da proposta que fai o Partido Popular. Aínda que si temos algunhas consideracións ou peros, tómese como se queira, que facerlle. Sendo discutible a parte explicativa, é dicir, a parte onde se justifica a moción, nós consideramos que na parte resolutiva realmente non cambia gran cousa. É dicir, pedir na parte resolutiva, que sería o de acordo, o que se podría enmendar, por decirlo de alguma maneira, pedir que se faga un plan único sin especificar concretamente que é o que estamos pedindo que se incluya nese plan único, que é o que estamos pedindo que se elimine do que hai hasta agora para dotar de fondos a ese plan único, non ten moito sentido. Non se fala en ningún momento da necesidade absoluta de eliminar
todo tipo de subvencións excepcionales que non señan realmente excepcionales, non? Que son a gran maioría das que se outorga. Non se fala de intentar coller os fondos que se gastan nos plans da Diputación que non lle son propios das súas competencias, que son competencias da Xunta de Galiza e que, de forma voluntaria en moitos casos e forzada en outros porque a Xunta deixa de dar ese servizo, están a acoller as Diputacións. Moitas veces, hai que dicirlo así, por puro interese político, non? De convertir a Diputación nunha xestión paralela. E tampouco se fala directamente na parte decisoria, na parte que se propón, de como se vai pasar todos eses plans que siga a Diputación e que poderían perfectamente ser levados a cabo polos concellos. Que hai plans concretos nos que a Diputación gasta moitos cartos que fai e leva a cabo a Diputación e que podían ser perfectamente asumidos directamente polos concellos e incluso no caso de que non teñan capacidade para facelo en algúns casos, falamos de concellos pequenos, pois precisamente para eso sí que está a Diputación, para botarlle unha mão a levar adiante eses plans, non para tutelalos, por decirlo de unha maneira, non para facelos no sitio dos concellos, non que fagan os concellos coa axuda que eles mesmos pidan á Diputación para leválos a cabo. A proposta que fixo o BNG fai uns meses e que eu estou convencido que é a razón pola que neste momento se esteña debatindo isto neste pleno era, eu creo que un pouco máis radical, facendo honor á palabra que unhas veces o cualificativo que unhas veces nos dirixen de ser radicais, porque eu creo que a proposta que facía o BNG era bastante máis radical e iba na liña do que dicía eu agora. É dicir, eu creo que é imprescindible en pleno século XXI, no ano 2016, casi 17, pois dotar as administracións públicas de mecanismos para que o reparto do diñeiro seña completamente obxectivo e eliminar o máximo posible a subjetividade dese reparto. Nesa liña, posible exactamente o de eliminar ou limitar o máximo posible todo tipo de subvencións excepcionais, incluso nominativas, cando seña posible, iba na liña de eliminar os plans que non son propios da Diputación e iba na liña de pasarlle directamente aos concellos os recursos económicos para que señan eles quen decidan, xa son maiores de edad, na súa maioría, o conxunto de concellos da provincia, para que señen eles quen decida como gastalos. Nós non tíamos pensado, porque díxeno no pregunto anterior que me tocou a min defender, que non se pode estar mirando sempre para o pasado no que se fixo anteriormente. O sea, a nosa intención era, pois, analizar a situación que se dá ata de agora, considerar que non é unha situación xusta, en función deso debatémolo, non os diputados aquí presentes, non o conxunto da organización, no seu conxunto tomamos unha serie de decisións. Decisións que estamos a defender, neste caso, na Diputación de Lugo, donde somos oposición, pero postura que defendemos e levamos a pleno e se aprobou por proposta do BNG nas áreas de xestión do BNG, completamente cooperación cos concellos que temos a responsabilidade na Diputación da Coruña, e que ali se aprobou, insisto, como proposta do BNG. Defendemos o mesmo neste ano, neste momento político, depois da decisión política da organización, compartida plenamente por toda a organización, ademais, o mesmo, donde gobernamos e onde estamos na oposición, sin ningún tipo de fisuras. Eu pareceme ben que esta proposta atraiga o BNG aquí a debate. Pero non podo compartir, ou non comparto, ou non compartimos, que isto fora defendido xa dende sempre. E que, de feito, eu aquí falo personalmente, son novato nestas lides, levo un ano e pico por aquí, pero eu nunca vin que naqueles sitios, naquelas ocasións que o Partido Popular tovera ocasión de defender algo que se lle parecera remotamente a isto, o fixera. O exemplo témolo nos propios orzamentos que pactaron en xuño, neste caso co Partido Socialista, onde se fixo un mero reparto de cartos, de subvencións excepcionais aos concellos uns e outros, pero polo simple color político dos seus alcaldes. Non porque houbera unha necesidade imperiosa ou un plan estratégico para desenvolver a provincia e por eso se invertía aquí ou acolá. Non, era un reparto de cartos dos fondos da Diputación en exclusiva polo color político dos alcaldes. Cando estuveron no goberno, cando os meses en que a señora Candia foi presidenta da Diputación, non se lle viu ningún tipo de deriva hacia ese lado. Ao contrario,
lado, repartiuse unha cantidad importante de diñeiro exclusivamente entre os concellos do Partido Popular, incluso algún que, como acaba de decir hai un pouquiño, ten un superávit moi importante, ainda así levou a súa parte do pastel, por así dicilo. E non me vale que seña un reequilibrio económico, porque cando algo é injusto, non se compensa con outra injustiza. Para nada. O que tiñan que facer naquel momento, en todo caso, se defendían esta postura, é dicir, para que iso non volva a pasar. Se é certo que non houve un reparto equitativo nos últimos anos, a partir de agora vamos establecer as bases para que iso non ocorra. E vai haber un reparto xusto para todos e cada un dos concellos da provincia. Pero é máis alá, nos sitios onde gobernan, non vexo que sigan ese camiño. Na Diputación de Ourense, por suposto, para nada hai algo que se pareza nin de lonxe ao que aquí se está a propoñer. E a propia Xunta de Galiza, a hora de repartir os seus cartos ou a facer as súas políticas, ten moito que ver ou ten moito en conta a cor política da administración a que está ou da zona xeográfica a que está dirixindo. E para iso sabemos moito en Lugo que a imaginación que temos en certos casos. En todo caso, e xa remato, creo que me estou pasando do tempo ademais, para esta primeira intervención, dicir que o BNG non vai. Temos decidido orgánicamente, e aquí o explicitamos públicamente, non vamos a votar ningún proxecto de orzamentos que non contemple de xeito claro estas bases. Non vamos a meternos nas cifras exactas porque ainda non temos a información económica necesaria para eso. Agora, se non se contempla realmente este cambio de filosofía cara ao futuro, nós non vamos levantar a man para votar esos orzamentos. Pero é que máis, que vamos defender esta postura sexa cun acordo de orzamentos ou sexa sin ele, porque no caso de que se siga por a liña que había anteriormente, pois trairemos a pleno todas as propostas que consideremos oportunas e que os distintos alcaldes de calquer cor nos pidan para intentar que cando se dé unha subvención excepcional a un concello, os demais concellos da provincia, aqueles que o queiran, leven a parte proporcional que lles corresponde. Trairemoslo aquí a pleno e aquí, en todo caso, cada un terá que votar o que considere oportuno a cada proposta. 3 minutos ou 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Ben. Bueno, a emenda presentada, a emenda de sustitución, ten a filosofía seguinte, no sentido de que pretendemos, pois, de entrada nese plan único, garantir os servicios de competencia municipal e principalmente pois os de menor capacidade económica e de xestión, e, por outra parte, pois tamén tal e como establece a lei, aprobalo anualmente con criterios de distribución obxectivos e en colaboración cos concellos, é dicir, determinalo sempre con cada concello. Dito isto, decir que, bueno, a pesar de que agora se plantea o plan único e que nós pois estamos de acordo coa finalidade de este plan que propoñen aquí, creemos que para nós tampouco non é nada novo neste último ano, no sentido de que, bueno, como xa temos señalado en máis ocasións, foron máis de 10 millóns de euros os que se distribuíron para os concellos con criterios obxectivos a través de 8 programas adaptados ás necesidades de cada concello e, por outra banda, pois todos os convenios que se fixeron cos concellos foi a petición dos mesmos e a proposta tamén dos alcaldes e das alcaldesas, co cal, pois, en certa medida, tampouco son finalistas. Que se asuma que os convenios que se firman aquí de colaboración pública-pública son excepcionais. Non. É algo que está recollido por lei, que con carácter xeral e voluntario se pode facer e independentemente de que se faga unha valoración negativa deste procedimento, é algo previsto e que confirma, ademais, pois, o artículo 30 do texto refundido da Lei de Bases de Réximen Local. Nós compartimos os acordos, a proposta de acordo que aquí nos presentan,
O que emendamos pois é, sobre todo, o sexto parágrafo, onde nós non queremos caer na incoherencia, dicir, no pleno anterior votamos en contra das subvencións non finalistas e por iso deixamos aberto sobre todo, primeiro, para atender as necesidades e as competencias propias dos concellos. Nada máis. 3 minutos, o voceiro do Partido Popular. Non sei se acepta que en vez de ser unha emenda de sustitución se convirta nunha emenda de engádega, recordando a normativa de aplicación para a aprobación dos plans que regula as competencias dos concellos, que é o que regula o artículo 36. En todo caso, nas propostas de acordo hai só 2 párrafos, a creación e que se convoca a Xunta de Voceiros. Eu creo que na filosofía máis importante desta iniciativa todo o mundo estamos de acordo. É obvio que se os orzamentos estiveran aprobados ou, polo menos, tivéramos información dos mesmos para poder traballar sobre eles, probablemente esta iniciativa non fose necesario debatila, estaríamos precisamente concretando. Home, que o Bloque Nacionalista Galego me pida concreción a proposta cando as 2 propostas que trae hoxe, que pide que a Deputación apoie económicamente a creación dun rocódromo e dunha casa museo, nin siquiera cita a cantidade económica que necesita ningunha das dúas, pois como mínimo chama a atención. Pero aquí, precisamente, as sesións plenarias, que alégrame moitísimo, ademais, a importancia que lle deu o vicepresidente no debate sobre a axuda da Confederación de Empresarios de Lugo, que eu tamén coincido con iso. É verdad que ele agora dice que é o órgano máis importante, en donde se lle dá maior transparencia, en donde todo queda moi claro hasta na maior parte dos casos o acordo que se adopta, o que non lles queda moi claro normalmente é despois de cumplilo. Pero, bueno, dito isto, e como se trata de sumar, esta iniciativa precisamente busca iso, busca sumar, busca que o presidente teña moi doado facer os orzamentos, busca serlle útil á institución e serlle útil á provincia e serlle útil aos concellos. Arrimar o ombro aos concellos é unha forma moi gráfica, sen dúbida moi importante, é dotalos dos mecanismos e medios económicos suficientes para poder materializar os seus proxectos. Eu, se vostede tuvera 25 anos e acabara de salir da universidade, eu escoitara aquí, pois, mire, prestaríalle moitísima atención prestolle igual, pero creería, non? Porque me parecía que viña usted pois ca inocencia dun proxecto por descubrir, por un proxecto por pôr en marcha, dun mundo mellor, e íbamos a estar, sen dúbida, en moitos aspectos moi de acordo, non? Pero, claro, vostede pertence ao Bloque Nacionalista Galego. Vostede estivo gobernando e é responsable do legado de discriminación e sectarismo que viveu a provincia, así como do cúmulo de erros e diñeiro mal invertido, medias verdades ou incluso mentiras á poboación durante tantos anos. Bueno, á poboación e incluso entre ustedes mesmos, que así acabaron, non? Eu creo que hai que sumar, sumando, pois temos que intentar pasar capítulo e pasar páxina de todos eses escenarios negativos e buscar un escenario de entendemento. O día de mañá, se volve a haber un goberno con maioría absoluta, se volve a haber un goberno con un proxecto, pois, o mellor, hai que correxir e hai que aminorar esas cantidades que agora vayan no plan único en favor dun proxecto de desenvolvemento económico para a provincia. Hoxe non o hai, e como tal, hai que deixarlle polo menos aos concellos ca súa correspondente autonomía local que poidan invertir e resolver e mellorar os servicios dos veciños e veciñas. O plan único é moi importante cando falamos de cantidades que non só pensemos nas cantidades orzamentarias que se recollan no ano 17. Ter en conta plan de obras e servicios, que coincido que o escenario do ano pasado
ou deste ano, vamos, foi no ano 16, foi en xuño, pero para o ano que xa estaba en curso, é un escenario que debemos reproducir, que aqueles compromisos que ademais tiñan un marcado carácter plurianual que se continúen, plan de obras, plan de emprego, todos aqueles que non vou a citar aquí, e incorporar os remanentes de tesorería para que poida ser repartido desa mesma maneira. Mire, a pesar de todo iso, e a pesar que, sen dúbida, o marco de entendemento do ano 16 foi moi positivo para a provincia, tamén lle quedou ao presidente un marxen moi importante para a excepcionalidade, que tamén debemos de respetar. Obviamente é presidente, non porque nos o votáramos, non? Pero hai que respetalo e apoialo nas decisións que adopte en algúns dos casos cando esteñamos de acordo. E voulle dar unha cifra, porque eu moitas veces algunhas das valoracións que se fan aquí non sei se parten do descoñecemento ou simplemente se omiten con vontade. En todo caso, no ano 16, polo ano 16 vamos a contabilizar dende xuño, este presidente asinou convenios excepcionais por valor de 9.702.893 euros con 21 céntimos. Desta cantidade, as achegas feitas a concellos gobernados polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego foron 7.026.404,37 e os concellos gobernados polo Partido Popular 2.676.888. É dicir, que preto de 90 millóns de euros que ten de orzamento esta Deputación dá para moitas cousas e se fan con sentidiño, como empecéi falando, sobre todo dá para facerlle mellor a vida aos veciños e veciñas, que para iso estamos aquí. 3 minutos, Benega. Bueno, máis que nada, como non se dixo nada novo, algunha cousa que me esquecín na intervención anterior. Eu, en todo caso, quero deixar claro aquí públicamente, ante os medios de comunicación e ante o resto de diputados, que o Grupo Provincial do BNG, nesta proposta que facemos, en ningún momento pedimos ou solicitamos absolutamente nada nin para o propio grupo, nin para a propia organización, nin para nada especial para ningún dos concellos, poucos, pero algún hai, donde goberna ou cogoberna o Bloque Nacionalista Galego. De feito, esta proposta está perfectamente falada e consensuada cos nosos cargos institucionais nos concellos, e o único que pedimos para eses concellos, naqueles que hai un alcalde ou un tenente de alcalde do BNG, é que lles toque o que lles corresponde. Ni un euro máis, ni un euro menos. Non sei o que levaron neste ano 2016 os concellos que o goberno BNG. Eu que lle aseguro é que de aprobarse este plan van salir ganando bastante. Eso estou convencido. Estou convencido. Non pedimos eso, nin un euro máis, nin un euro menos. Tamén, olvidábame, entre as oportunidades que tuvo o Partido Popular de unirse a esta filosofía orzamentaria, o seu voto en contra na Diputación da Coruña, onde se propuña un plan que, bueno, para que se fagan unha idea, era multiplicar por 14 o actual POS da provincia de Lugo, e, sin embargo, o Partido Popular votou en contra. E tamén, onde falábamos da nosa postura totalmente decidida a favor dun plan deste tipo, hai que dicir, porque é un documento público que circulou por aí, que no propio acordo do goberno que se escribimos co Partido Socialista no ano 2015, unha das cláusulas era limitar ao 5% todo tipo de subvención excepcional ou nominativa, cousa que no pouquiño tempo que estivemos nesta legislatura, cando menos as áreas do BNG, si cumprimos, non? Bueno, era para dicir ao principio, pero xo digo para rematar, é verdad que non teño 25 anos, mas ben teño o doble, pero teño que dicir que, no meu caso, creo que Antonio pode dicir o mesmo, conservo exactamente a mesma ilusión de cando tiña 25 anos. Pero é que máis, o día que non teña esa ilusión por cambiar o mundo, por transformalo e por pelear todos os días para iso, o día que esa ilusión a perda,
O día que esa ilusión a perda, desde logo non me dedicarei a estas cousas, non? E virei aquí sempre equivocándome, acertando, dependendo dos casos, estou seguro, pero viremos aquí sempre a intentar plasmar esa ilusión que ainda nos queda, mira que é difícil ás veces, que este mundo pode mellorarse, pode transformarse. Incluso, diría máis, vendo a transformación de outras persoas que incluso caen neste pleno, pois ao mellor aprendemos que non se pode perder nunca esa ilusión por cambiar o mundo, porque como di outro, estou convencido que un mundo mellor é posible. 3 minutos o voceiro do PSOE. Bueno, en primeiro lugar, como xa adiantou o presidente no Parlamento, dicindo que o valor provisional das axudas aos concellos para o próximo ano sería de, como mínimo, 12 millóns de euros distribuídas en base a criterios obxectivos. Decir tamén que, evidentemente, nós temos que estar de acordo con esta finalidade que vostedes plantean, porque, vendo as bases do Plan Único de Concellos de A Coruña, pois a finalidade son as mesmas que as que vostedes plantean nesta moción, que é racionalizar e obxectivar, simplificar tarefas administrativas, facer un plan dinámico, autonomía municipal, planificación do Concello, e esas mesmas pois son as finalidades que aparecen nas bases do Plan de Concellos da Diputación de Coruña. Como decía o portavoz do BNG, pois nada ten que ver co plan de Ourense 15-19 da Diputación de Ourense, onde gobernan, e do que presume pois o seu presidente e compañeiro tamén do Partido Popular de aumentar o POS ata a cifra de 55.500 euros. Polo contrario, pois o Plan Único se aproba na Diputación de Coruña, se aproba na Diputación de Pontevedra, co voto en contra do Partido Popular, pero nas diputacións presididas por socialistas. De todos modos, pois alegrámonos de que en Lugo pois as posturas do Partido Popular se acerquen ás nosas posturas. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, diputado non escrito. 1 minuto, o voceiro do Partido Popular. Sí, non vou a entrar en xustificar, por suposto, o argumento que deron os nosos compañeros noutras institucións, porque de todos é sabido que con este socialista, como vostede di, empeorou o reparto a concellos na provincia da Coruña, e hai que ver de que situación partían. Pero, mire, tamén lle digo aquí que se o Plan Único vai de ser de 12 millóns de euros, non lle vai valer ao Partido Popular. Isto xa estivo neste ano, e voulle recordar as cifras que se conseguiron despois dun claro esforzo nas negociacións. Plan de emprego, 3 millóns de euros. Plan de obras, 3.800. SAF, 1,5. Teleasistencia, 700.000. Aforro enerxético, 1,8. E o plan da Administración Electrónica, 350.000, máis o millón de euros que aprobaron esta sesión plenaria, este mesmo órgano, a iniciativa do Partido Popular en sesión anterior d'1 millón de euros para concellos, xa teríamos neste momento 12.350.000 euros. Por iso estamos, e insisto tanto, na importancia de ter en conta os remanentes de tesorería. Pero iso é o que vamos a traballar nese xunta de voceiros se se nos convoca, e, dende logo, este tipo de discrepancias que non poido hoxe nesta iniciativa nin sequera definilas así, son propostas que poden mellorar a nosa proposta. Houbo tanto entendemento que a moción é do Partido Popular e fixo a súa o Bloque Nacionalista Galego e fixo a súa tamén vostede dicindo que a proposta é súa, e que máis que felicitarnos. Solo facer unha reflexión para o señor Ferreiro. Eu non lle puxen en dúbida a súa ilusión, poñolle en duda a súa memoria, que de vez en cuando parece que ten algunha laguna e non se acorda de que neste mundo un é esclavo dos feitos. O que un dice, como hai ese dito da sabiduría popular, que un é dono dos silencios, non? É esclavo do que fala, tamén entendo do que fai. Entón, a usted ilusión seguramente lle sobra, como a nosotros, porque eso non vai implícito á idade. O que parece que lle falta é memoria. Pero, poñendo en común todo o que aquí dixemos, creo que hoxe é
para rematar, dende logo, felicitándonos e antesala dos orzamentos do ano 17 e, ao fin e a cabo, é unha mensaxe de esperanza aos concellos e as asociacións que siguen esperando, que se encontran acalada por resposta neste goberno e, unha vez máis, e dunha forma moi clara e explícita, é esta man tendida do Grupo Popular que cos 12 deputados intenta ser útil e poñer sentido común cando moitas veces entendemos que nesta institución está a faltar. A todos os grupos políticos, moitas gracias por o seu apoio. Ben, hai unha emenda, non sei se a acepta. A representante do Partido Socialista indicou que a aceptaba como engádega, non como sustitución. Se é así, aceptámola. Entonces entendo que hai unanimidade. Décimo segundo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG relativa á instalación dun rocódromo na cidade de Lugo. Seis minutos o voceiro do BNG. Ben, pois esta iniciativa relativa á instalación dun rocódromo na cidade de Lugo é unha bella demanda de todos os clubes de espeleoloxía que hai na provincia e máis de montañismo, deporte, ademais que está moi en alza nos últimos tempos, non? Esta instalación acollería a práctica deportiva, o adestramento, a formación de escaladores, escaladoras e de montañeiros e incluso probas de alta competición. É un abano de posibilidades moi amplio na dinamización social e deportiva, tamén no ocio infantil, dirixido tamén a colectivos de persoas con capacidades diferentes, tamén no eido formativo para colectivos profesionais como poden ser bombeiros, os servizos de emerxencias, empresas que traballan en altura. Estas negociacións empezaron xa hai perto dun ano, reunidos cos clubes de montañismo, reunidos todas as institucións que se mencionan aquí, reunido o Concello, reunida a Diputación e a propia Xunta, non? E coincidíamos todos daquela en que o sitio idóneo sería o Pazo de Feiras, en cuyo padroado da Fundación Pazo de Feiras están representados tamén o Concello, a Xunta e a Diputación, non? Pois o que propoñemos aquí é que ese compromiso inicial, esa boa vontade que había polas tres institucións se plasme, non? Nós o que pedimos aquí é ás tres institucións, a Diputación, a Xunta de Galicia e o Concello de Lugo, a que nos seus respectivos orzamentos para o ano 2017 consignen a partida correspondente ao efecto. É unha infraestructura nova en Lugo, unha infraestructura nova tamén en Galicia, sería unha infraestructura de referencia e redundaría no beneficio social, deportivo e económico non só de cidades, senón de toda a provincia. Por parte do Grupo Provincial Socialista. Buenos días a todos. En primeiro lugar, decir que a proposta do Grupo Provincial Socialista en relación ao rocódromo ve como algo positivo, certamente interesante para a provincia de Lugo, non só para o Concello de Lugo, que, como moi ben decía Antón Veiga, é algo que non resulta novidoso. Xa pasaron por aquí 3 diputados de deportes na mesma legislatura, xa se leva falando desto dende hai 2 anos, a proposta desta infraestructura consideramos que é interesante, non? Pero ten unha serie de matices que nós queremos deixar patente, non? A pesar de ser unha infraestructura deportiva de primeirísimo nivel, que sería un referente non só en Galicia, sino a nivel nacional, e que xa existía ese compromiso, tanto por parte do Concello de Lugo e por parte da Deputación, así tamén me consta que da Xunta de Galicia,
eu creo que é importante precisar que as distintas administracións que aportamos e formamos parte dese patronato é necesario que se aporten en función da súa participación no capital social. Pois estamos a falar dun ben material, polo tanto, engrosaría o valor patrimonial da Fundación. Entón, consideramos que as aportacións deben facerse de maneira proporcional en función da participación nese capital social. Insisto, por parte do Grupo Socialista, esta é a proposta que se trasladará ao patronato que se celebrará o vindeiro mércores, é dicir, mañá, e defenderemos o xoves, e a partir de aí, pois, bueno, insistir na idea que se mantiveron reunións co representante, co promotor desta iniciativa, con representantes xa que logo da Federación de Espeleoloxía e Montañismo, e tamén con outros sectores, outros ámbitos que, polo seu uso profesional, fan utilización destas instalacións que actualmente estánse indo a desplazar a Ponferrada para facer a súa práctica deportiva. Polo tanto, esta é, en resumidas contas, anunciamos xa o noso voto favorable e as pensas tamén da posible proposta que emane dese encontro, desa xuntanza do patronato que terá lugar, como me decían, o xoves. Bueno, por parte do deputado non escrito. O popular. Gracias, bos días. Aínda que tarde, unímonos tamén ao espírito navideño, que parece que vai para diante en todo. Eu creo que é unha proposta razonable a que presenta o BNG hoxe, e creo que é unha proposta tan razonable porque o Partido Popular no Concello de Lugo xa levaba no seu programa a construción dun rocódromo, por lo tanto, non somos parte allea a eso. Eu creo que é unha infraestructura que pode ser importante, que se sabe facer pode canalizar muchísima afluencia a Lugo, incluso a nivel campeonatos e circuitos nacionais e internacionais, e, por lo tanto, eu creo que hai que estar nese tema. Eu o que lamento é que o BNG, que estuvo 8 anos, casi 9 no goberno, e ademais con responsabilidades específicas nesta Diputación en Deportes, non aproveitar esta sinergia e esa oportunidade de goberno para impulsar isto, porque isto non é un tema novo. Este é un tema que xa leva 2 anos, donde as 5 asociacións de montañismo e espeleoloxía de Lugo o levan promovendo. Decir que na parte inicial había un compromiso firme dunha iniciativa privada, que neste caso era a banca, de financiar o 50%, e por a inoperancia do Concello de Lugo e por a inoperancia desta Diputación, perdeuse esa inversión. Nos ayer falamos con responsables de inversións da banca e a banca non pode manter esas inversións no 17, pero, sin embargo, a Xunta de Galicia, a través da Secretaría Xeral para o Deporte, co compromiso explícito do seu secretario xeral, o señor Leta, ora xa é secretario xeral, e do xefe provincial de Deportes, Manuel Cadramón, habían comprometido cos clubes de montañismo xa que a inversión se pudera facer no ano 16. Por tanto, lamentar que se houberan perdido eses 150.000 euros de inversión que estaba a banca a poñer encima. Ese era o compromiso. Se usted dice que non, se fala con clubs como Veral ou como clubs como Cumio, vería que tiñan ese compromiso, e aí a Diputación non soupo estar, e aí o Concello de Lugo non soupo estar. Ustedes, dicío antes, a nosa portavoz nos presenta unha moción, ca que nos estamos de acordo, porque ao final é demandar unha infraestructura importante para Lugo, para que moitos profesionais de bombeiros, de Guardia Civil, de Forzas Especiais, para poder celebrar campeonatos internacionais. É certo que hoxe a xente que practica estes deportes se ten que trasladar a Ourense ou a Coruña en Galicia, pero sobre todo a Ponferrada, por ser unha instalación de referencia, e o que é certo é que no noroeste de España é a máis coñecida. Pero non nos falan do presuposto. Estas asociacións o que teñen simplemente son os presupostos de distintas casas que os podrían montar, e cada presuposto ten un precio distinto. Falase nos casos de 200.000 euros, noutros casos de 300.000, incluso hai un presuposto por 400.000. Eu creo que o que realmente tiñan que facer era traballar cando estaban no goberno para haber impulsado que as tres administracións, Xunta,
Concello, Diputación e incluso a CEL, que tamén ten un 2% no patronato, estiveran presentes e fixeran unha proposta. Eu creo que, insisto, é unha proposta na que todos estamos de acordo. A Xunta de Galicia, nós ayer falamos cos responsables de deportes, están dispostas, a partida que tiñan xa presupostada no ano 16, prorrogala, ampliala no ano 17, por tanto, a Xunta de Galicia vai estar aí, pero ademais non só a Secretaría Xeral para o Deporte, sino que vai estar tamén a Consellería de Industria, que é quen representa a Xunta de Galicia no patronato, pois, por suposto, colaborando e cedendo a instalacións para que isto se poda facer. En cuyo caso, eu creo que, unha vez máis, o Bloque demostra que é máis útil cando está na oposición que no goberno, cando estuvo no goberno que tiña esas posibilidades de levar adiante este proxecto, pois non o viu, non o soupo albiscar, non era interesante, e agora, pois, aínda que sexa tarde, benvido sexa, desde a oposición parece que teñen unha visión máis global e interesante da provincia, e, por tanto, nós que tamén somos oposición, damos a benvida, e esperemos que este proxecto vai adiante. Lamentar que non traballaran un pouco máis esta proposta, lamentar que non nos falen dun presuposto, lamentar que non nos falen, pero claro, non lle podemos pedir ao goberno da institución provincial que dote nos presupostos do ano 17 unha partida e non decir que partida é. Por lo tanto, eu quédome co espírito navideño, eu quédome co sentido da moción, que é un sentido positivista de poder dotar dunha infraestructura que, se a facemos ben, podría ser, desde logo, a mellor de España e unha das mellores de Europa, e con eso levar adiante esta infraestructura. Igual yo digo aos diputados do Partido Socialista, é dicir, ustedes, cando sacaron no Concello aquela idea dos presupostos participativos, eu teño por aquí a nota de prensa da época, os veciños, a través das asociacións, pedían a construción dun rocódromo. Y allá se fue el concejal de Deportes diciendo que, atendiendo las peticiones de las asociaciones de vecinos y siendo coherentes con los presupuestos participativos, se creaba en Frisa el nuevo rocódromo de escalada. Bueno, tampouco se pode dicir que non o cumpliron. Invertiron 10.000 euros, construíron unha cousiña de 2 metros por 2,20, infantil total, pero os presupostos participativos, esta é a nota de prensa, eu non invento nada, e a foron a inaugurar. Eu creo que Lugo merece unha infraestructura de vanguardia, unha infraestructura que sexa referente en España e en Europa, e, por tanto, por nós xa lle adianto o noso voto favorable. Minutos o BNG. Sí, bueno, eu non falo para nada de espírito navideño. Non é que me guste máis, nin menos o Nadal, é unha festa máis, pero ás veces do espírito navideño comercial, por exemplo, non me fío. O seu discurso daba a impresión de que iba así no espírito navideño comercial tamén, non? A respecto de que se puido facer antes, esta proposta non saliu hai 4 ou 5 anos. Cando tivemos responsabilidades de goberno, escoitábamos a todos os colectivos do mundo do deporte, de benestar social, e traían propostas, e esa proposta contrastábase. Creo que acertamos esa proposta, pois tuvémola en consideración. Lóxicamente, os que trouxeron esa proposta falaron con todas as institucións e con todos os grupos políticos. Efectivamente, había unha entidade bancaria polo medio. Eu, como relacións cos bancos, teño moi poucas, e o noso partido, o Bloque Nacionalista Galego, tamén ten moi poucas relacións cos bancos, nada máis que pagar o recibo cando nos tocan, e pouco máis, pois aí pérdome un pouco no que acaba de dicir. Creo que esa entidade bancaria tiñalle comprometido aos clubes deportivos pois unha axuda sempre cando houbera acordo e unanimidade das 3 institucións. Eu, na última reunión que estuve, eu creo que foi no mes de maio, como delegado de Deportes, a Xunta mandou un funcionario, non estaba ni siquiera o delegado territorial, que é o mismo delegado territorial de Deportes que había antes. Foi un funcionario que tiña que salir de cada pouco a chamar por teléfono. Non creo que o tomaran moito en consideración. Eu creo que era un tema serio. Ademais, estábamos reunidos na Fundación Pazo de Feiras, unha fundación na que quen ten a maior parte do capital social tamén é a Xunta de Galicia. Eso sí,
a hora de poñer cartos, pídelle cartos á Diputación, á propia Xunta, como fai a directora xeral cando ven aí, porque eu asistí a unha reunión ao respecto. Pero, bueno, non nos vamos a enzarzar no de e tú máis ou e tú menos. Esta é unha proposta política en aras de retomar, pois, iso que se iniciou aínda non hai 2 anos, hai menos de 2 anos que está rulando esta proposta dunha institución a outra. Creo que estamos nese bon clima de chegar a un punto de acordo e como dixo tamén o delegado de Deportes, esta semana hai unha reunión do padroado da Fundación e ali, pois, haberá que poñer as cousas un pouco máis claras. Eu creo que se debe de intentar outra vez, pois, recuperar ese patrocinio desa entidade bancaria. Entidade bancaria que, non me parece mal, lóxicamente, ten moi boa relación coa Fundación Galega do Deporte e coa Secretaría Xeral do Deporte. Non sei cal é o grado de convenios que asinan, pero o logo desa entidade bancaria aparece en todas as presentacións que facía o antigo secretario xeral para o deporte e en todas as reunións cos clubes. Así que haberá que intentar tamén que esa entidade bancaria pois volva a ese consenso que parece ser que había hai menos dun ano e que moi rápido se perdeu. Despois do Brao parece que se perdeu e aí sí que ten tamén responsabilidade o Partido Popular, porque foi usted que me mencionou, entonces para facerlle volver a ese consenso e para que tamén as institucións públicas, que son os cartos de todos, pois lles coste moito menos e que esa entidade bancaria pois patrocine tamén este evento, que esta instalación que é importante. 3 minutos o Partido Socialista. Eu, de maneira moi breve, se o Partido Popular lle preocupa a coherencia, é dicir, anuncia o voto favorable, pero tampouco sabe, ou sí que sabe, non o sei, a contía dese rocódromo. Eu digo yo claramente, ese rocódromo, se vostedes queren construir o mellor de Europa, costa 400.000 euros. E esa cantidade que vostede intencionadamente omitiu, que vai a manter a Xunta, é de 50.000. Se dende logo, a aportación de cada entidade se vai a axustar o capital social, creo que é insuficiente. Pero, bueno, creo que eso hai que tratalo, como dixen, no patronato o próximo xoves. Hai unha cousa que me parece importante reseñar. Isto non lle foi inoperancia do Concello, da Deputación. Se precisamente foron os primeiros en que, unha vez falado co promotor da iniciativa, puxeron a súa disposición 50.000 euros cada un para poñer en marcha este proxecto. A min o que me dá medo é que o Partido Popular falara co responsable de inversións de Abanca. Eso sí que me dá medo. Sí que me dá medo, porque non sei o que pasou aí cando se falaba aproximadamente de que a banca asumiría o 50% desa inversión, agora desaparezca, lle boten a culpa ao Concello, que non soupo, eso son milongas, porque a realidade é que a Diputación eu creo que estuvo a altura, o que o Concello estuvo a altura, e vamos a seguir mantendo esa postura, esa posición clara e contundente de aportar en función da nosa representación ou a nosa participación nese capital social, e así o trasladaremos o próximo xoves. 3 minutos, diputado no escrito. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Di o portavoz do PSOE que o Concello e a Diputación estuveron á altura. Bueno, estuveron exactamente á altura de 2,20, que é o rocódromo de Frixa. O rocódromo que queren as asociacións é de 17 metros. Esa é a altura que estuveron ustedes. Estuveron onde usted dice que a Xunta non fixo nada. Mire, a Xunta é das 3 administracións implicadas a única que nos presupostos do ano 16, con capacidade xa de ejecutar os 16, tiña 50.000 euros. E o compromiso do señor Lete de poder ampliálos na cantidad que lle tocara para poder levala. Donde están esos presupostos na Diputación? Donde está esa partida na Diputación? Donde está esa partida no Concello? En ningún lado. Por tanto, de altura, nada. Mire, segundo, a Xunta de Galicia ayer
en aras a darlle para adiante a isto, promoveu unha reunión entre as tres administracións, reunión que, bueno, non se pudo celebrar por problemas da xenda, pero que estaba convocada para ayer e que estou seguro de que a Xunta volverá a intentalo no que queda de semana para sacar adiante. Eu creo que o que hai que facer é unir. Mire, cando a Xunta de Galicia había presupuestado e cando a iniciativa privada tiña diñeiro á disposición, ustedes non deron dado resposta. A situación da banca, que por suposto habrá que volver retomala, e se non é a banca outra iniciativa privada, pode haber outras empresas que podan sumarse a ese proxecto, eu creo que é interesante, pero o que é raro é que unha administración, cando o 50% do proxecto poñía a iniciativa privada, non soubera aproveitar esa sinergia. Quen tiña que liderar este proxecto é o Concello de Lugo, porque o Concello de Lugo é o primeiro benefactor desta instalación. Eu, desde logo, se iso estuvera no meu Concello, xa o teria liderado. E, sobre todo, se teño 150.000 euros de investimento privado e a Xunta con 50.000 en partidas. Por lo tanto, o Concello de Lugo deulle a espalda ás asociacións e deulle a espalda a realidade. Si que non cree que o Concello de Lugo lle deu a espalda a isto, vaya ao pabellón do Palomar, que é onde están entrenando agora. É a única rocódromo que teñen. Claro, é un mini rocódromo nunhas condicións moi deplorables. Pero eu creo que o que hai que facer é pasar páxina, simplemente facer un resumen do que foi ou do que pudo ser, e eu creo que se ahora mesmo hai esa sintonía e queremos realmente brindarlle a Lugo esa instalación, desde logo o Partido Popular non só vai estar votando a favor esta moción, vai estar promovendo que desde a Secretaría Xeral para o Deporte se poda impulsar económicamente, que desde a Consellería de Industria pois se den os pasos para acceder á instalación do Pazo de Feiras e os que teñen a capacidade de estar sentados dentro dese patronato o que teñen que fazer é impulsalo definitivamente. Eu creo que Lugo xa perdeu unha oportunidade importante, pero ten outra oportunidade de poder liderar en España un rocódromo que nos poda traer xente profesionais de toda España a facer aquí probas e abrirnos, desde logo, a unha serie de campeonatos e que axuda a dinamizar Lugo. Por tanto, insisto, o noso voto non só vai ser favorable a esta moción, sino a dar os pasos necesarios para que Lugo, por parte da Xunta, conte con esta instalación. Gracias. Por matar un minuto, Benega. Nada máis para agradecer ese espírito navideño no bon sentido da palabra. Entendo que hai unanimidade. O diputado non escrito, así que supoño que hai abstención, non? Queda aprobada a moción. 13º punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para que a Diputación de Lugo, conxuntamente co Concello de Láncara, inicien os trámites necesarios para converter a casa natal do pai de Fidel Castro nunha casa museo. 6 minutos o vocero do BNG. Ben, decir que esta moción dende o Grupo do BNG tiñamos previsto presentala no anterior pleno pola vía de urxencia, dado que o falecemento do propio Fidel Castro se producira entre a convocatoria do pleno e a celebración do pleno, pero dado o debate que se produxo por outra moción de urxencia e incluso a nosa propia postura que temos con respecto ás propias mocións de urxencia, pois decidimos deixala, non presentala e presentala agora pola vía ordinaria. Bueno, como xa dixen antes, como todos e todas é coñecido, pois fai un mes, pouco máis dun mes, produciuse o falecemento do que foi o líder da Revolución Cubana e do propio Estado cubano, Fidel Castro. Podráse estar máis de acordo ou menos de acordo coas súas ideas políticas ou coa súa concreción no que é na vida da illa de Cuba da súa ideoloxía, pero que sí non admite ningún tipo de dúbida que a figura de Fidel Castro foi unha das figuras máis relevantes do século XX, que sin o seu coñecemento e sin coñecer o seu traballo, non? É moi difícil de explicar o que é, de explicar e de entender, non? O que foi a historia do século XX, e tamén é unha realidade que, ca súa morte, posiblemente desapareza o último líder carismático
que houve no século XX. Sería moi difícil entender a historia tanto da América como do mundo en xeral sin a aportación que fixo Fidel Castro á historia, non ao mundo en definitiva. Fidel, insisto, se estéase máis ou menos a favor ou en contra das súas posturas, converteuse nun referente da resistencia ante os poderosos, por así dicilo, non? Iso é algo recoñecido por o conxunto da sociedade, máis alá, insisto, das ideas políticas. A parte diso, tamén é coñecido a súa procedencia, concretamente seu pai, que nacera nunha aldea de Láncara, e incluso o orgullo que a familia Castro, non só o Fidel, son tamén 6 irmáns, sempre manifestaron da súa procedencia, neste caso de Láncara, da provincia de Lugo. Tenlles comunicado a propios representantes do Concello en unha ocasión que a Revolución Cubana, en certa medida, nacera nun pequeno pobo de Galiza, neste caso, do Concello de Láncara na provincia de Lugo. Co cal, tendo en conta tamén a importancia que tuvo para o que o noso país, a nosa provincia, todo o fenómeno da emigración que houve cara a Cuba durante o século XX, tamén sería difícil de entender a economía do país sin analizar o fenómeno da emigración hacia América en xeral, en este caso concreto hacia Cuba, e a incidencia que tuvo tanto no aspecto sociolóxico, económico, como incluso no aspecto das liberdades, dado que moita desa xente que emigrou á illa de Cuba foise escapando da represión e da ditadura fascista. Pois tendo en conta que existe aínda a casa onde naceu o pai dos Castro, o pai de Fidel Castro de 6 irmáns, pois aproveitar esa conxuntura para facer un museo, algo que traballe no recoñecemento da súa aportación ao que é a historia do mundo, así como tamén a importancia que tuvo o fenómeno da emigración á illa de Cuba. Dicir que somos conscientes das dificultades desta proposta, porque, lóxicamente, está en mans privadas. Creo que, a parte, que é propiedade de bastante xente, non é un único propietario. Esta moción é unha moción de carácter puramente político, donde xa empeza dicindo instamos a Deputación a que inicie conxuntamente co Concello de Láncara os trámites que sexan necesarios e deixámoslo así aberto de forma consciente, porque sabemos da dificultade que ten este proxecto para convertir esta casa nunha casa museo. Non a cuantificamos precisamente por eso, porque non é unha cuestión que se poida cuantificar, simplemente gustaríanos que se aprobara a intencionalidade política desta proposta e logo que os propios servicios da Diputación e do Concello vayan vendo que cantidades serían necesarias e así o determinen nos proxectos de orzamentos correspondentes. A parte diso, pasa en máis mocións, polo menos dende o BNG, non temos a capacidade nin os medios necesarios para poder cuantificar unha proposta dese tipo, igual que a anterior. A anterior, máis porque era unha responsabilidade que tuvemos durante anos. Pero hai moitas propostas que temos que facer, que é a nosa obriga facer, que é necesario que fagamos, pero é completamente imposible poder dicir hai que destinar esta cantidade. E a parte diso, hai que lembrar que o BNG, igual que o Partido Popular, como moi ben dixeron anteriormente, somos grupos da oposición. E non creo que seña obriga da oposición facer ou cuantificar as cantidades económicas necesarias para levar un proxecto adiante. Iso terá que facer quen ostenta o goberno en cada momento co apoio, lóxicamente, do funcionariado que hai na Diputación. Porque, insisto, no caso, polo menos do BNG, non temos os medios, pero creo que tampouco non creo que seña tamén a nosa obriga. É dicir, en todo caso, quen ten que poñer números, quen ten que cadrar as contas é o propio goberno en cada momento. En todo caso, a obriga dun grupo que está na oposición é facer propostas, instar ao goberno a que acometa accións e logo, por suposto, que poña as partidas orzamentarias suficientes. Xa remato, simplemente dicir que esta iniciativa ou algo moi similar foi aprobado por unanimidade dos 3 grupos políticos representados no Concello de Láncara e gustaríanos, de verdad, que fora aprobado tamén aquí, a parte que creo que sería moi positivo para Láncara, para a provincia de Lugo e incluso para o país, pois sería un proxecto que trascendería a propia provincia de Lugo.
3 minutos o diputado non escrito. Sí, señor presidente, vou intentar facer un esforzo despois de estar sufrindo ou espiando os pecados en silencio durante este pleno. Eu, ao portavoz do Bloque, con cariño e sin acritud, creo que estamos ante unha moción oportunista de falta de sentido, porque creo que isto debía de ser fruto do acordo e do consenso non só entre o Concello, a Diputación e a propia Xunta de Galicia. Nada deso se fai. Trátase, unha vez máis, por parte do Bloque, de conseguir unha medalla e apuntarse un tanto en algo que, desde o meu punto de vista, é controvertido e que se contrapón contra outras propostas e debates de persoas nesta institución que merecían tanto máis respeto e que foron rexeitadas e desestimadas e denigradas polo portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Moito tempo pasou desde que en 1956 Fidel Castro marcha de México a Cuba, aquel 1 de xaneiro do ano 59, onde Fulgencio Bautista abandona Cuba. Para moita xente, incluso pois que conocemos a figura despois, pois foi un momento, eu creo, de que parecía un acto de absoluta xusticia que Cuba pasara de ser unha república bananera a ser un estado donde se presuponía que os cuarteles iban a constituir en escolas e donde a xusticia social iba a imperar. A realidade é que nada disso se cumpliu. Sí que houve avances en educación, sanidade, incluso en certa xusticia social, cando se consigue que os guajiros, os fillos dos guajiros, pois vayan e teñen esa educación e esa sanidade que sigue sendo ejemplar e que quizás falla porque a economía e os recursos non funcionan. Pasou tempo e esa ilusión que tiñamos todos os que estudiamos de pequeno ou que coincidíamos con unha edad moi nova e os que pensaban que aquelo podía ser, repito, un acto de absoluta xusticia, pois deixounos con graves disilusión, porque nada daquelo que se prometía se fixo. Non quero recordar incluso o que está a ocurrir estes días con Alberto Padilla. Sigue habendo presos políticos, sigue habendo falta de libertad. Eu creo que eso quizás a Casa Museo non teña nada que ver co personaje político, pero creo que é importante que, dada a súa controversia e dado o que ocorre, pois ese consenso e ese acordo fora absoluto e non unha postura de parte basada máis que nada nos instintos revolucionarios do portavoz do grupo do BNG, que aí coincidirá, pero que de xusticia social ten moi pouco. A historia non sei como xulgará a este personaje que durou 60 anos, pero que desde logo para uns é un demo e para outros é un dios. Non deixa de ser un mito e eu creo que, como dixo Vargas Llosa, a historia non o absolverá, pero é verdad que con el tamén se foi un sono. Por todo eso, eu, o mesmo que fixen anteriormente, e reiterando as miñas posturas que as actuacións do Bloque vou a sentar durante a votación, que creo, imagino, que terá os votos suficientes para que salga adiante. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Bueno, bons días a todos. Por este grupo non se alleo, lóxicamente, ao cariño que o pobo de Láncara lle ten á familia de Fidel Castro, un Ángel Castro, un oriundo dunha aldea de Láncara, que lóxicamente puxo ese punto e todo o Concello na historia e que lóxicamente ten como referencia un punto de encontro para todos os veciños dese Concello. Nós non somos alleos a ese cariño que le levan demostrado as distintas corporacións, os distintos alcaldes, e creo que todo o pobo de Láncara a esa figura. Tampouco discutimos, lóxicamente, a súa procedencia galega en base ao que acabamos de falar e tamén
recoñecemos, lóxicamente, que Fidel Castro é o fillo dun emigrante galego, con todo o que eso supón para Galicia. Todo o que sea o fenómeno da emigración e todo o que sea o fruto do traballo dos emigrantes galegos durante moitos anos en América, en Cuba ou noutros lugares de América, lóxicamente deben ter todo o respeto por parte, e teñen por parte desta corporación e creo que de todo o povo de Galicia. Claro está que falar dunha figura histórica do século XX que ninguén discute non significa que esa figura histórica do século XX sexa un título honorable, sin máis, senón que lóxicamente é moi discutible. Primeiro, porque non estamos de acordo en que sexa un líder carismático. Non é un líder carismático unha persoa que mantuvo o goberno e o poder durante 50 anos pola forza. Non é líder carismático unha persoa que, aproveitándose dun momento revolucionario que creou moita simpatía, que creou moitas esperanzas en moita xente, incluso transversalmente na sociedade cubana e no resto da humanidade, se convertiu nunha persoa que se quedou no poder de forma indubitada durante 50 anos. Froito dese quedarse no poder, conlevou miles de refuxiados que tuveron que escapar de Cuba, miles de presos políticos e unha situación da sociedade cubana de extraordinaria pobreza que a día de hoxe casi ninguén discute. Por lo tanto, para o Partido Popular non vamos a votar en contra desta iniciativa precisamente porque creemos que o que hai é que compartir obxectivamente o que nos une a Galicia e a Cuba ou as moitas sociedades cubanas que hai, moitas sociedades galegas que hai en Cuba, os miles de galegos e ascendentes de galegos que hai en Cuba, e sempre coa esperanza de que esa illa consiga a liberdade que se lle negou durante moitos anos e consiga a súa sociedade o progreso que non tivo durante toda esta época. Anunciado, pois, esa abstención en ese sentido como criterio de futuro, como criterio de apoio ao pobo cubano e sempre coa vinculación que ten o personaxe e a súa familia con Concello como de Láncara desta provincia. Creemos, ademais, que esta figura do recordo á familia de Fidel Castro e a súa casa pode ser un motor máis de exposición e de promoción do Concello de Láncara, da comarca de Sarre e da provincia de Lugo, en definitiva. Por tanto, queremos deixar claro esa abstención vai nese sentido como fito prioritario, pero, sin embargo, mantemos e manteremos sempre que non creemos que Fidel Castro sexa ningún líder carismático, non o creemos, é un dictador. Non creemos para nada que Fidel Castro sexa o revolucionario co que chegou ao poder e co que, aproveitándose dunha situación tamén de desesperación na sociedade cubana, se quedou para sempre hasta a súa morte e segue o seu presidente e segue o seu irmão de presidente. Non creemos que eso sexa ningún dos valores que hai que resaltar en ningún político e, dende logo, en ningún líder. Por lo tanto, falábase da resistencia dos poderosos que reflectía Fidel Castro. Bueno, el sí foi poderoso con respecto á sociedade e aos cubanos que non estaban de acordo co seu réxime totalitario, que tiveron que escapar ou que están nas cárceles durante moitos anos. Por lo tanto, deberíamos centrar este debate en poñer en común o que nos une con Cuba, o que nos une a procedencia galego desta familia, o haber nacido nun pobo, nunha aldea, nunha parroquia desta provincia, e hasta aí podemos ler. De aí para adiante, levar máis adiante a exaltación da figura de Fidel Castro, creo que non é de xusticia. E non porque non seamos das súas ideas políticas, nin da súa ideoloxía, non por eso, senón porque simplemente non respetou a liberdade dos que opinaban en contra. Entón, para ningún demócrata, con independencia do que pense, debería ser esta exaltación do castrismo e da figura de Fidel Castro. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Vou a comenzar por facer unha breve puntualización. O voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que foi aprobado por unanimidade, foi o nomeamento como fillo adoptivo de Raúl Castro. E dito isto, gustaríame comenzar esta intervención destacando a importancia dun período histórico que transcurriu fundamentalmente entre as últimas décadas do século XIX e as primeiras do século XX. E no feito da emigración a América dende todo o territorio nacional e singularmente dende a nosa terra, dende Galicia. Foi
tan relevante no seu momento que a comunidade galega na illa de Cuba a día de hoxe supera os 15.300 membros. Están dispersos en varias poboacións, entre elas La Habana, Trinidad, Pinar del Río, Camagüey, La Lisa e outras moitas. Ata alí chegaron procedentes de toda Galicia e a través dunha viaxe que partía do Porto de Vigo e remataba no Porto de La Habana. Subíanse, e eu non quero esquecer isto, a estes barcos motivados moitas ocasións pola fame, motivados polas presións políticas e en moitísimas ocasións motivados por ambas cousas precisamente para fuxir delas. Hai que ter en conta que moitos galegos que chegaron a La Habana durante ese período desplazáronse anos despois a outros países. Isto aconteceu sobre todo a partir da segunda década do século XX, sobre todo a México e Estados Unidos, e consolidouse todo isto ata ben entrada a década dos anos 40. Falaba eu ao comenzo desta intervención de varias localidades na illa de Cuba, e gustaríame referirme de xeito singular e con motivo desta proposta a unha delas, porque precisamente existe un hermanamento entre o Concello de Láncara e a localidade de La Lisa. A colaboración dende a Deputación de Lugo con este Concello en relación aos vínculos establecidos con Cuba non é nada novo. Remóntase xa a tempo atrás, tanto no aspecto puramente cultural como no comercial, xa que dende esta institución somos plenamente conscientes do papel que xoga Láncara como porta de entrada para moitas empresas punteiras da nosa provincia. Pero cinguíndonos o aspecto puramente cultural, que é o que máis se pode abranguer a cuestión que agora debatimos, e máis concretamente o aspecto museístico, convén aclarar que tanto a Deputación como o propio Concello xa plantexaron un proxecto de rehabilitación da citada casa que está citada na proposta. Proxecto que, por certo, liderou o actual alcalde de Láncara, Darío Piñeiro, xa no ano 2009. Polo tanto, isto non é unha novidade, nin para o equipo de goberno municipal en Láncara, nin para ninguén que forme parte do goberno provincial. O interés por esta proposta de rehabilitar a casa natal dos Castro e adicala a fins culturais traspasa as dúas administracións, traspasa o que é a Diputación de Lugo e o Concello de Láncara. E a isto se suma a Xunta de Galicia na figura do seu presidente, que incluso ofreceu colaboración económica nun acto público como é o acto de entrega das medallas de ouro de Galicia. Se a isto lle sumamos a boa vontade que se lle supón o Bloque Nacionalista Galego traendo a pleno esta proposta, entendemos que o interés de impulsar o proxecto está garantido. Non quero rematar a intervención sin diferenciar dous feitos e os que xa se fixo alusión durante as intervencións anteriores que aínda que van da man, son dous feitos ben diferenciados na miña opinión. E creo que merecen tamén un tratamento diferenciado aunque podan confluir neste proxecto. Por unha banda, a emigración, destacadamente a galega, a América e significadamente a illa de Cuba, pola repercusión económica, social e política que tivo. E por outra banda, a figura posterior de Fidel e a súa traxectoria persoal e política chamada nesta proposta legado. Eu entendo que isto é un fenómeno, un feito, que apareceu con posterioridade a ese fenómeno migratorio de masas, que é, ademais, o que socialmente nos afecta como galegos e non a figura significada e aillada de xeito independente do que representa para a illa de Cuba a figura de Fidel. E xa para rematar, manifestar o máximo respeto á autonomía local dos nosos concellos e tamén neste caso garantir a autonomía do Concello de Láncara para que lidere o proxecto e lle dea contido, xa que o actual alcalde, como dixen antes, liderou xa no ano 2009 o proxecto de rehabilitación para a casa natal dos Castro e que na actualidade me consta, a pesar desas dificultades ás que facía alusión o voceiro do BNG, que segue traballando con empeño para recuperar este ben e faino da man da embaixada e do consulado, precisamente para darlle impulso no futuro a ese proxecto. Polo tanto, nese sentido, dende a Administración provincial,
O máximo que podemos facer polo momento é poñernos a inteira disposición do Concello de Láncara para levar adiante con éxito o nomeado proxecto. Moitas grazas. 3 minutos, Benega. Bueno, entendo con isto que por parte do Grupo Socialista que van votar a favor. Digo, se entendo que a intervención que vades votar a favor, en contra, absterse. Votaremos a favor da súa proposta, entendendo o que aquí se di, que únicamente instar a Diputación de Lugo a que poña a disposición do Concello de Láncara todos os medios necesarios para que de forma conxunta, é dicir, dun xeito colaborativo, se converta esa casa natal dos Castro nunha casa museo. Aquí din vostedes dedicada á familia Castro e ao seu legado histórico, así como o fenómeno de emigración galega cara a Illa de Cuba, puntualizando que terá autonomía o Concello de Láncara para decidir que quere acordar coa institución provincial. Grazas. Igual que terá autonomía completa o propio Goberno da Diputación para ver en que forma pode colaborar. Bueno, eu non sei se ao final se leu a moción tal como estaba redactada, porque a intención que tiña neste caso BNG era non entrar no debate das cuestións concretas do que foi o réximen castrista na Illa de Cuba. Cuestións que incluso en algunhas delas podo coincidir. Non era esa a nosa intención, era simplemente, tal como pon no propio texto da moción, resaltar o significado da súa figura histórica, da súa procedencia galega, e que eso se aproveite para relanzar de alguma maneira, a través da casa natal de seu pai, a figura ao Concello de Láncara, a provincia de Lugo e o propio país. Non era a nosa intención meternos noutro debate, e máis, insisto, aquí falo xa casi máis a nivel persoal, podo coincidir en unhas cousas, non? Hai unha dúbida, hai unha cuestión que nos preguntamos moitas veces a xente que somos de esquerdas, se para conseguir os innegables avances sociais que se produciron na Illa de Cuba era necesario restringir ata ese punto as libertades individuais, non? Esa é unha pregunta que nos facemos moitas veces e que supoño que para contestala habría que vivir a situación socioeconómica e sociopolítica da zona. O que sí teño claro é que as liberdades na Illa de Cuba, cando menos, non son menores a de calquer país da zona que os rodea. En todo caso, se algún de ustedes queren, váyanse vivir a Guatemala, a Honduras, a Salvador, a Haití, a República Dominicana, o mismo México, etcétera, etcétera, que eu personalmente preferiría irme vivir con moita diferencia a Cuba, en todos os sentidos, amplios sentidos da palabra, insistindo que iso non xustifica, creo eu, visto desde aquí, desde Europa, o recorte de liberdades que se produciu en algunhas cuestións. O que non pode ser é bloquear a Illa de Cuba para beneficiar os hotéis, propiedade do entonces ministro de Asuntos Exteriores, que impuxo na Unión Europea un bloqueo económico a Cuba simplemente porque ele tiña os hotéis na República Dominicana. Non, eso sí que é máis fastidiado. Pero, bueno, en todo caso, agradecer que se vai a aprobar, ben seña co voto favorable, ben seña ca abstención, esa moción eu creo que vai ser bon, vai na liña exactamente de colaborar co Concello, lóxicamente, que ten que ser quen ten que liderar, incluso recoñecemos o traballo feito ata o de agora, pero tamén dicía o diputado non escrito que é unha moción oportunista, posiblemente, sí, que non é o momento, é dicir, morreu fai un mes, non pasa nada, e aparte estamos vendo por distintas mocións que está a presentar, neste caso, o Grupo Provincial do BNG, que serán oportunistas ou chamémoslle como queiran, pero cando menos están movendo certos temas que estaban paralizados. Presentamos unha moción con respecto a unha estrada en Xermade. O día seguinte estaba ali o presidente da Diputación xa para comprometer o traballo nese ano. Presentamos unha moción de outra estrada entre Navia e Fonsagrada. Constanos que está traballando nese proxecto, a pesar de que había 10 anos que estaban os terrenos expropiados ou en vías de expropiación. Presentamos unha moción para o tema das desigualdades salariais dos bombeiros. Automáticamente se incluíron eses cartos nas partidas orzamentarias. Presentamos un proxecto de plan único de orzamentos
empezou realmente o debate no momento que nós o presentamos públicamente, hasta o punto que aquí o Grupo Popular hoxe trouxo unha moción. Preséntase a moción do recódromo, que se leva falando dela de hai anos. Espero que eso sirva para desatascalo. E agora presentamos esta moción, que insisto, é unha moción de carácter política, aproveitando precisamente que hai un mes que morreu o propio Fidel, que eu creo que vai servir, ou espero que serva, para que dende o Concello e na propia Diputación se dinamice o tema e se desatasque, por dicirlo de alguma maneira. Cando menos, eu creo que estamos bastante satisfeitos polo traballo que estamos facendo dende a oposición, dende o BNG, e pensamos seguir nesa liña. Para rematar xa, agradecer outra vez que se vai aprobar esta iniciativa. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Seguindo na línea anteriormente expresada por parte do portavoz do BNG, dícese que non pretendía entrar no debate. Eu creo que realmente aquí hai que entrar no debate. Estamos nun órgano político e estamos ante unha decisión sobre un personaje político moi importante do siglo XX. Entonces, hai que entrar. Guste ou non, e hai que distinguir o Fidel home do Fidel político, o Fidel fruto da migración, do Fidel posterior e dominador ou dictador nunha isla, porque está claro que pos que creemos nos dereitos humanos a ilusión que despertou antes de cando éramos novos e queríamos que aquilo podía ser un paraíso, pois foi unha bancarrota total e deixa que iramos ou non un país en ruínas e con un fracaso social. E a desaparición, desde logo, do dictador cubano, para moitos, xa antes marcou o fin dun sono de un paraíso que sin libertad e dereitos humanos convertiuse nun inferno. E ese inferno sigue, e temos que recordarlo, independentemente que todos estemos de acordo en que esa casa se convirta en museo, que o Concello de Láncara lidere co apoio das institucións Xunta e Diputación esa transformación de esa casa nun museo dun personaje que, repito, é un personaje controvertido, pero que ten as raíces que ten, os orixen está onde está e que se debe recordar, pero non debemos olvidar neste debate as consecuencias desos 60 anos de goberno que tiñan que haber sido, desde o meu punto de vista, e moitos no que queremos na xusticia social, e creemos que a izquierda debe de transformar outros resultados. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Moi brevemente, señor presidente, eu lamento profundamente que se utilice esta moción, que en definitiva o que trata é de traer un proxecto bon e positivo non só para o Concello de Láncara, sino para toda a provincia, para reprocharse outro tipo de cuestións, de aí que eu queira manifestar de novo a nosa disposición para estar, e valga a redundancia, a disposición do que queira o Concello de Láncara para establecer esa colaboración que non teño ninguna dúbida que será o máis sensato e o máis axeitado, tanto neste caso e de xeito singular para o Concello de Láncara como para un proxecto, como dixen antes, de importancia para toda a provincia. Moitas grazas. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, nese sentido de potenciación do que son os lazos co pobo de Cuba, de mirar hacia o futuro, de pensar no que supuxo e supón a emigración galega en América, e nese sentido de incluso abrir unhas oportunidades para o propio Concello de Láncara, nos vamos a abster. Nunca, dende logo, dende a potenciación da figura de Fidel Castro, que, como xa digo, con respecto ás nosas opinións, non é para nada un líder carismático. Tamén agradecemos precisamente nese sentido o tono do BNG que rebaixou esa euforia que durante moitos anos ensalzaba a figura de Fidel Castro. Todos nos recordamos cando se coreaba aquilo de Fidel, amigo, Galiza está contigo. Agora parece xa que non estamos tan... baixamos un pouquiño esa exaltación da amistade, entonces, pois nese sentido, e non noutro, é no que nos vamos a abster. Por rematar un minuto o vocero do BNG. Non, nada. En todo caso, que
está ben que cada un teña os seus motivos para votar a favor ou absterse. O importante é que se aprobe a proposta e, sobre todo, importante que serva para activar, por así decirlo, o proxecto que me consta, máis leíno, que elaborou o Concello de Láncara para a Casa Museo, para activalo de novo e que realmente chegue a bon porto, que próximamente poidamos ter a ocasión de ver ese proxecto materializado. En todo caso, agradecer o apoio. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións, unha. Perdón, 13. 12 e unha máis. Bueno, queda aprobada a moción. Sí. Queda aprobada. Sí. Queda aprobada a moción, somos maioría. 14º punto. Moción do señor deputado non adscrito para que a Deputación de Lugo se sume ao Pacto polo Clima e a Enerxía. Gracias, señor. Gracias. Perdón. Dille, 6 minutos. Gracias, señor presidente. Dala por defendida nos seus propios términos e anunciar que non vou aceptar nin as emendas do Partido Popular nin do Partido Socialista que se debata nos términos en que está expresada. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bos días, presidente, gracias e bon Nadal a todos. Nos, a pesar de que non nos admita a enmienda, pois vamos a votar a favor. Pois estamos de acordo co proposto neste pacto de alcaldes por os concellos, para o clima, procurar revitalizar o clima e poder ao mesmo tempo, pois, bueno, evitar todos esos vertidos de CO2 e todo eso que sale que nos provoca este cambio climático que estamos a sufrir. Sin máis, sendo brevemente, pois, aparte do que dicía, a pesar de non aceptarnos dita emenda, pois vamos a votarlle a favor. 6 minutos o PSOE. Gracias, señor presidente. Bueno, é unha pena que o diputado Martínez non teña voz, a ver se noutra ocasión pode explicar o motivo de non aceptar as emendas. En calqueira caso, nós tamén imos a apoiar a moción, pero xa que o señor deputado Martínez non puido explicala e, na miña opinión, na súa exposición textual tampouco está moi ben explicada, sí quería facer fincapé un pouquiño no que consiste a firma deste pacto, que non é unha mera firma de apoio ao problema do cambio climático. Como Deputación, adherirse a este pacto ten unha serie de compromisos que vamos ter que empezar a asumir. Entre eles, pois, supón, como de forma básica, proporcionar orientación estratégica e apoio financeiro e técnico aos concellos que asinen o pacto. Ademais, conleva outros compromisos que vamos ter que empezar a asumir se efectivamente, como é de esperar, se apoia este pacto. Promover a adhesión ao Pacto dos Alcaldes entre os concellos, brindar apoio de coordinación àqueles que desexen asinalo, ofrecer asistencia técnica e estratégica aos concellos que entren a formar parte, pero carecen dos recursos necesarios para elaborar o plan de acción que teñen que elaborar os concellos que asinen o pacto, ademais ofrecer apoio e oportunidades de índole económica para poder desenvolver dito plan, ademais tamén brindar asistencia na organización da celebración de días da enerxía local destinados a sensibilizar a cidadanía e, por suposto, informar periódicamente a Comisión sobre os resultados obtidos e participar na execución estratégica do plan. Temos que ter moi claro como Deputación que formar parte do pacto como plataforma para os concellos da provincia supón un esforzo non só de persoal e de tempo, senón tamén de recursos económicos, que van a ser moi importantes en función dos concellos que se queiran adherir a este pacto. Temos que ser conscientes deso, porque, tal e como dixo tamén o diputado Armesto, é fácil decir que sí que apoiamos cando non sabemos exactamente o que nos vai a costar.
Entonces, vai a ser complicado poder aportar ningunha partida presupuestaria no presuposto de 2017, xa que non sabemos hasta ahora o alcance que vai supoñer este proxecto. En calqueira caso, non é a Deputación que vai ter que facer o maior esforzo para cumprir con ese compromiso, senón van a ser os concellos que asinen a pertenza a dicho pacto. Estes concellos van ter que cumplir porque prometen actuar para acadar o obxectivo da Unión Europea de reducir nun 40% os gases de efecto invernadeiro de aquí ao 2030. Para ello van ter que promover a adopción de medidas conxuntas para atenuar o cambio climático, ademais de para adaptarse a él, que xa, por desgracia, o temos aquí con nós. Para ello deberán preparar en concreto un inventario de emisións de referencia e unha avaliación de riscos e vulnerabilidades derivados do cambio climático. Deste modo, comprométense a presentar no prazo de 2 anos a partir da data en que a Corporación Municipal tome a decisión de entrar no pacto un plan de acción para a enerxía sostible e o clima no que se indiquen as medidas, as actuacións que se van a levar a cabo para cumprir con eses compromisos de reducción. Como poderán entender, que moitos de ustedes son alcaldes, todo isto leva consigo un importante esforzo de traballo, de recursos económicos, que poñemos en duda que pode interesar moito os concellos da provincia, incluso estando a Deputación detrás como plataforma apoiando. Porque, bueno, é certo que pola emenda que presentaba o Partido Popular casi se entendía que íbamos a ter que nos resolver todas as intervencións nos concellos, cando dice que implementar as actuacións necesarias para o seu desenvolvemento e cumprimento. E non vai a ser así, os concellos van ter que xestionar nos seus concellos as medidas que se aproben. Ademais de que a Diputación teñen que estar os concellos, e vai a ser complicado a súa suma a este pacto pola experiencia que temos xa con outros programas que dende a área de medio ambiente se están facendo, como, por exemplo, o proxecto de optimización da xestión municipal de residuos, que non todos os concellos están participando e os que participan lamentan precisamente o esforzo que lles supoñe cando só nos teñen que estar pasando unha serie de datos. O fondo da cuestión do pacto é dicir a redución das emisións de gases de efecto invernadeiro é algo que a esta Deputación lle interesa desde fai moito tempo e no que xa se está a traballar. Temos moi claro que o cambio climático é algo que nos afecta a todos de forma global e, ademais, por moitas vías diferentes. Dou por feito que ustedes xa coñecen os múltiples proxectos que dende a Deputación leva a cabo para, entre outros fines, impulsar economías con baixa pegada de carbono. Podo citar o que comentaba antes da xestión do proxecto de optimización de xestión municipal de residuos que persigue, por suposto, que a xestión dos residuos municipais seña unha xestión adecuada implantando unha separación real e unha compostaxe da materia orgánica que, por suposto, reducen a emisión de gases de efecto invernadeiro e, polo tanto, está en sintonía coas medidas necesarias para loitar contra o cambio climático. Ben, por iso tamén as líneas de xestión adecuada de residuos están dentro das líneas estratégicas de Europa para a reducción do efecto do cambio climático. Hai moitos outros proxectos que dende a Deputación se levan facendo para loitar precisamente neste sentido, como poden ser as grandes inversións que se levan feito en eficiencia enerxética para os concellos da provincia, múltiples accións formativas para sensibilizar e para formar que se levan executando dende a área de medio ambiente concretamente, que de xeito explícito envían unha mensaxe de sostenibilidade, como pode ser o campus de emprendemento sostible. Podemos falar do proxecto de ordenación forestal que queremos implantar en Tor para conseguir a certificación forestal sostible, o convenio de custodia que trata de xestionar o territorio das insuas do Miño de acorde cos mandamentos en pro do medio ambiente, evidentemente, os proxectos que se levan facendo de agricultura ecolóxica, proxectos de plantación de castiñeiros en colaboración con Alibós e, por suposto, os proxectos LIFE nos que xa participamos e outros nos que estamos solicitando, dos que esperamos ter noticia positiva na primavera e, por suposto, que levan unha importante aportación ás políticas en contra do cambio climático. Con isto quero lles decir que non é unha novedade para esta Deputación o traballo en contra do cambio climático e aínda nos veñen outros retos por diante
porque no Pacto Local da Auga, no que xa estamos como Deputación, que ademais participa a FEGAM e a Augas de Galicia, teñen moi claro que as políticas que se están facendo non son adecuadas os obxectivos que se teñen que cumplir para unha eficiencia enerxética e, polo tanto, para a loita contra o cambio climático. Así que é moi posible que o ano que ven teñamos tamén que afrontar inversións neste sentido. Me refiro a proxectos de abastecemento e saneamento municipal. Está claro que dende a Deputación estamos moi o día no que as loitas do cambio climático. Non é tanto así, precisamente, na Xunta de Galicia, en no que acontece o Ministerio. Por iso me extraña tamén que o señor deputado non adscrito non admita a moción onde incluíamos o Ministerio no compromiso cos concellos. É moi importante destacar que os concellos desta provincia, pola situación de despoboamento que teñen os concellos rurales cunha gran superficie forestal, xa sexa polo abandono de terras ou por plantaciones, son probablemente sumidoiros netos de gases de efecto invernadeiro no momento actual, polo que tamén merece en consideración polo seu efecto positivo no balance nacional de emisións. Eu propoñía a moción do Ministerio polas competencias que ten precisamente na xestión a nivel nacional, porque, por desgracia, esa xestión é só a nivel nacional, e me remitía a segunda intervención para poder explicar con calma esa intervención, esa engádega. Eu espero que, despois de escoitar os argumentos, o señor Manolo Martínez acepte esa emenda de adición, porque non lle fai ningún mal nin o pacto, nin, dende logo, os concellos da provincia. 3 minutos, o vocero do BNG. Sí, pola nosa banda, para anunciar o voto favorable, aunque, bueno, tendo en conta que se dixo antes tamén non está cuantificado, todo o que se aporte para aí, pois aquí hai moitos alcaldes e alcaldesas e xente de gobernos municipais, pois irá en detrimento de outras cousas tamén, algo a sopesar, lástima, mágoa que non estuvera cuantificado, como se dixo tamén antes nas mocións que presentamos nós. 3 minutos. Gracias, señor presidente. Como ve, non fixo falta que eu explicara os obxectivos, porque a portavoz do Grupo Socialista explicou e foi moito máis alaca que eu, que obviamente tamén é diputada delegada de Medio Ambiente, e eu son un mero aprendiz. Está claro que isto necesita, primeiro, compromiso dos concellos, é unha plataforma para que a partir de aquí se empece a traballar. Por iso tamén non quero nin admito as emendas, porque quero que a propia moción vaya virgen, non teña aportación de outros, que se pode facer posteriormente sin traballo ningún. Ese esforzo persoal e ese tempo, obviamente, ten unha valoración e ten un coste. Eu xa escuiteu esta moción, xa se debatiu tamén no meu concello, e escuitei ali opinións de todo tipo, sobre todo no tema do coste. Como sabe, pon no principio, porque isto trata de ser un mero resumen do que se pretende chegar. Fálase de cantidades tamén moi largas, pero creo que a primeira fase, que é a máis importante para saber que concellos se acollen e cales non, pode rondar os 2.000-3.000 euros, cantidad que eu creo que é asumible, multiplicando por 3 son 200.000 euros dedicados a un tema que é importante, básico, de cara no futuro deixarlles a nosos fillos un territorio e un país moito mellor, ou incluso que a colaboración técnica da Diputación a poden asumir aqueles concellos sin problema que deseen estar realmente neste pacto, porque isto ten que ser un pacto libre e decisión e de acordo libre de cada concello. Por que se presenta esta moción? Pois basicamente porque terán que entender que o potencial medioambiental desta provincia é brutal. E hoxe, igual que pasa con outros temas, para ter valor, para que eso sea un valor engadido, hai que certificalo. E a forma de certificalo e de ter constancia que eso ocurre é a través deste pacto, deste acordo que eu presento aquí. Entonces, as cousas
para ganar credibilidade, teñen que estar certificadas e teñes que certificar quen corresponde. De feito, o Ministerio, como pon aquí, xa ten esa oficina establecida que eu creo que é positivo para todos, é positivo para cada un dos concellos, é positivo para esta provincia e, desde logo, vai ser positivo para Galicia, porque moito me temo tamén que as provincias do interior, Lugo e Ourense, o que lles vai quedar nun tempo moi próximo pois é ese potencial medioambiental, porque o resto pouco ou moito cambian as tendencias e o que está ocorrindo ou outras posibilidades son moi escasas. Nada máis e moitas gracias e agradecer, independentemente da non aceptación das emendas, o voto favorable. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Simplemente matizar dúas cousas. O que dicíamos antes, desde o Partido Popular, pois estamos plenamente concienciados do cambio climático e por iso apoiamos todas as iniciativas que se poda facer para mellorar todo isto. Simplemente unha matización á señora Sonsoles. Se leo na enmienda nosa, no punto 1, ao final do párrafo, di entre dos municipios que estén asignantes e a súa acción coordinada entre a Diputación e os municipios. Non quere dicir que queríamos que a Diputación se encargara de todo. A parte, según a Lei Reguladora da Administración Local de Galicia, no seu artículo 109, que atribuye ás Diputacións a prestación de asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica aos municipios, especialmente aos de menor capacidade económica de xestión, que é simplemente o que se pedía neste punto da emenda presentada polo Partido Popular. E despois tamén dicir que, por outra parte, como ben dicíamos, a Xunta de Galicia xa ten sacada unha orden no mes de abril parecida ao que se pide tamén, que é para asistencia técnica na elaboración de estrategias de sostenibilidade ambiental coa finalidade de integrar a adaptación ao cambio climático na xestión e planificación pública, se faise pública a convocatoria. Quero dicir que, dende a Xunta de Galicia, xa no mes de abril, se publicou unha orden para que aqueles todos os concellos que xa se están adheridos a este plan do cambio climático para que podan ter axudas, e o único que se pedía no punto 1 da enmienda era que por parte da Diputación se preste a axuda tanto técnica como xurídica como económica para que os concellos da provincia que se queiran adherir a este pacto dos concellos e alcaldes todas as axudas para poder desarrollar dito plan. E polo que respecta a nós, rectificar que vamos a votar a favor de dita moción. 3 minutos o voceiro do PSOE. Bueno, pois eu, inda que saiba que non me van a apoiar a emenda, sí que vou a soltar o argumentario, porque ademais de que xa o preparei, me parece moi interesante que todos señamos coñecedores de cousas que vou a comentar aquí. Como digo, falta o Ministerio como compromisario para favorecer aos municipios lucenses. É o Ministerio o responsable de elaborar o Inventario Nacional de Emisións de Gases de Efecto Invernadeiro. E, polo tanto, é a través do Estado, do Ministerio, como se comercia cos dereitos mundiales de emisión de CO2. Pedímoslle que extraia dese inventario, deses datos que ten que ter de toda a nación, os datos que lle permitan coñecer que concellos actúan como emisores e cales como sumidoiros netos de CO2. Non é difícil imaginar que a meirande parte dos nosos concellos son sumidoiros de dióxido de carbono debido á súa situación de despoboamento e incremento da superficie arbórea. Estes concellos non teñen outra forma para recibir orzamento extra que lles posibilite mitigar os efectos negativos dese despoboamento. Pola contra, parece que o feito de ser reservorios naturais pesa na súa capacidade de xestión. Si xa existe un mercado mundial para comerciar cos dereitos de emisión poñendo en relevo a gran importancia que isto ten a nivel mundial, por que os territorios que contribuyen positivamente a ese equilibrio non se ven beneficiados? Devolverlles ese esforzo redundaría nun desenvolvemento sostible dos territorios. Se collemos os datos do cuarto Inventario Forestal Nacional do ano 2011 para a provincia de Lugo, se extraen os seguintes datos, e estamos falando do ano 2012.
Tendo en conta as máis de 600, casi 657.000 hectáreas con diversas formacións arbóreas, calcúlase que se xera un valor de captura de carbono equivalente a casi 115 millóns de euros ao ano. Evidentemente, como digo, é un dato aproximado porque estamos falando do ano 2011 e o precio da tonelada de CO2 varía nos mercados internacionais, inda que se considera que está en torno aos 7 euros por tonelada, moi baixo do que debería estar. Por poñer un exemplo máis concreto que poidamos visualizar todos, na Fonsagrada, por exemplo, estímase que se poderían estar recibindo máis de 3 millóns de euros ao ano en concepto das toneladas de CO2 que absorben os seus bosques. Polo tanto, se seguimos a máxima de quen contamina paga, eu opino que tamén deberíamos seguir a de quen axuda a descontaminar debería cobrar. O que se está pedindo precisamente é que o Ministerio empece a considerar os valores ambientais traducíndoos a euros para os nosos concellos rurais. Non chega con levarlles boas palabras. Non é suficiente que a Deputación de Lugo siga a asumir compromisos, senón que aqueles que teñen competencias reais en executar políticas medioambientais, é dicir, Estado e a Xunta, se poñan máis a obras. Hai moitas políticas que se están levando a cabo que son perxudiciais para o cambio climático e outras políticas que non se están seguindo, polo que unha das primeiras medidas que se debería tomar é o de evitar políticas contradictorias e eliminar subvencións perxudiciais para o medio ambiente que favorecen o cambio climático a cambio acordar subvencións claramente dirixidas a frear e incluso inverter o proceso. Outra medida a ter en conta e que ten moito que ver co que lle pedimos ao Ministerio é a de asumir as responsabilidades diferenciadas. En España, tan só 10 empresas son responsables do 65% de todas as invencións de fontes fixas, como pode ser a enerxía, siderurxias, cementos, e ata agora os costes dos efectos negativos da actividade das grandes corporacións se externalizan e é sufragado por toda a cidadanía. Unha transición xusta exixe garantir novas oportunidades de emprego de calidade e iso pode facerse con políticas públicas planificadas e sostibles, que, como digo, poden empezar coa compensación económica aos concellos por ser sumidoiros netos. Habería moito que falar sobre o tema do cambio climático. Evidentemente, a Deputación estará aí para poñer un gran máis de area no desenvolvemento da nosa provincia, pero non é suficiente se as administracións que teñen responsabilidades reais non asumen os seus compromisos. Eu lamento moito que non admita Manolo Martínez pedirlle ao Ministerio que, tendo en poder como ten os datos das emisións dos inventarios de CO2 dos concellos, non poida aportar axudas directas precisamente aos concellos que están sendo positivos e traballando para todo o Estado en xeral. En calqueira caso, empezaremos a traballar ca proposta para que os concellos se suman. En canto teñamos tamén datos, seguiremos solicitándolle ao Ministerio que aporte o que estes concellos merecen. 3 minutos o BNG. Un minuto entón para rematar. Entonces entendo que hai unanimidade. Aprobado por mí. Ben. Hai unha abstención, falta Lino. Usted vota a favor? Ben, entendo que hai unanimidade, perdona que non o vía. Pasamos ao seguinte punto. Hai unha moción de urgencia presentada polo Partido Popular. Creo que neste caso se vota a urgencia de inicio, non? Para expoñer a urxencia ben motivada polo coñecemento da propia sentencia. Nos temos o último día de prazo para registrar as nosas propostas o mércores, que foi o día que foi pública a sentencia tan importante do Tribunal de Xusticia da Unión Europea que analizaba a cláusula solo das hipotecas en España. Ben, pois pasamos a votar a urgencia. Votos a favor da urgencia. Queda aprobada a urgencia, así que pasamos ao seu debate.
6 minutos o voceiro do Partido Popular. Moi brevemente, que ademais xa avanza ahora, eu creo que aquí tamén debería de haber unanimidade, unha vez que coñecemos esta sentencia que citei e que declara como abusiva a cláusula solo que sufrimos en moitas das hipotecas, pois, como ben claramente dice a sentencia, o que é abusivo nunca debeu existir, o nunca deber existir, pois ten que producir inmediatamente os efectos como se non existise. Por conseguinte, que de xeito urxente, de oficio, as entidades bancarias devolvan as cantidades económicas que corresponden ás familias. Creo que non procede a lectura o suficientemente clara, contextualiza a situación e a petición é isa. Nós, como entidade, é certo que hai outras administracións que tamén terán que facer cousas, de feito xa se fixo público o pronunciamento de moitas delas, pero o que aquí dixemos en moitas ocasións, teño en mente, por exemplo, unha iniciativa que levaba solicitar a continuidade da apertura de algunha entidade bancaria en algún concello da nosa provincia. Creo que a entidade provincial ten tamén un peso importante, especialmente con algunhas das entidades bancarias, dado a relación que ten con elas, dado a xestión, por exemplo, do cobro dos tributos, etc. E creo que debe de dar un paso ao frente, dirixirse ás entidades bancarias e trasladarlles estes acordos, pedíndolles ou exixíndolles ou co termo que considero o presidente máis axeitado, que devolvan do oficio estas cantidades derivadas do cobro indebido da cláusula suelo. Neste primer turno, intentando ser breve pola agora, creo que é suficiente. 6 minutos o PSOE. Moitas gracias. Bueno, pois, non se manifestou sobre a emenda presentada polo Grupo Provincial Socialista a esta proposta que fai o Partido Popular e que sería convinte saber cal é a postura do Grupo propoñente de cara a esta emenda, porque se pode quedar nun xesto amable e populista ou pódese quedar nunha verdadeira reivindicación de que aquilo que pasou e non tiña que haber pasado é o que se xerou en esa situación na que, estando pasando o que non tiña que estar pasando, pois poida volver e revertir pois na cidadanía que ao fin e ao cabo é quen asumiu eses costes, non? A aplicación das cláusulas chan, por fin temos todos claros, e así o di unha sentencia, que era un roubo, que era un atraco aos bolsillos dos milleiros, dos millóns de cidadáns que tuveron que recurrir á financiación para poder adquirir unha vivenda digna. Pero cando os bancos estaban cobrando as cláusulas chan indebidamente, os bancos estaban engrosando a súa cuenta de beneficios. Con esa cuenta de beneficios debidamente engordada de maneira irregular, facían investimentos, colocaban en produtos, en depósitos e non sei que, e xeraban máis beneficio. E deso non participaban os cidadáns seguían pagando as cláusulas chan. Por fin, agora se di, hai que devolvelas. E o Partido Popular, nun xesto amable, pero curto, ao noso entender, pide que se devolvan de oficio. Pide que a Deputación lle diga ás entidades bancarias que se devolvan de oficio. E o Partido Socialista dille ao Partido Popular, sexamos máis atrevidos e digamos ao Goberno Central que regule, según fixo unha lei para que houbese tasas xudiciais, que faga unha lei para que as entidades bancarias de oficio teñan que devolvelo sin necesidade que ninguén lle lo pida nin lle lo suplique, senón por rigor administrativo e por rigor normativo. Pero é máis, xa que toda a sociedade fomos vítimas desa estafa, o Partido Socialista o que propoñemos é instar tamén ao Goberno Central e á Xunta de Galicia para que operen as modificacións legislativas oportunas para que as devolucións que correspondan por este abuso non xeren dereito fiscal ou tributario, non podendo computarse como gastos ou perdas por parte das entidades bancarias. É dicir, agora no exercicio
que ven cando estas entidades devolvan o que indebidamente lle sacaron dos petos aos cidadáns, que non o vayan a poñer ali no seu balance como pérdidas e, polo tanto, tributar menos. No, señor, ustedes estafaron e iso non lles vale ahora para ningún tipo de bonificación. Non vale computalo como pérdidas, nin vale computalo como descapitalización, nin como gastos, nin como investimentos, nin como nada. Iso é o que lle pedimos. Quen ten competencias en materia fiscal? O Goberno central e a Xunta de Galicia. Iso é o que pedimos. Darle ese paso de atrevemento e dicir, ustedes estafaron e agora asúmano, pero non o compartan con nós. Iso non lles vai a significar unha reducción na súa financiación. Tamén pretendemos que se inste ao Goberno central e á Xunta de Galicia para que articule as modificacións legais oportunas coa finalidade de que o beneficio xerado polo capital acumulado individualmente polas entidades financeiras pola vía da aplicación de cláusulas chan xere un tributo especial de xeito que sea revertido na súa integridade ás arcas públicas coa finalidade de adicalo a investimentos sociais de loita contra a pobreza. Acceso antes das cláusulas chan evidentemente colocárono en diferentes produtos financeiros, en diferentes inversións e xerou un montante económico de beneficio para as entidades bancarias. O que pedimos é que se aprobe un tributo especial para que ese beneficio a maiores que obtiveron as entidades bancarias sea devolto pola vía da tributación á Administración Pública, á Administración Central e á Administración Autonómica e que sexa investido na súa totalidade en esas políticas sociais de loita contra a pobreza das familias. Hai xente que está morrendo porque non pode pagar a luz e hai xente que está morrendo de frío porque non ten unha casa sobre ou na que abrigarse no inverno, non? E tamén de acceso á vivenda digna, para pôr en marcha programas de acceso á vivenda. É seguro que é unha cantidade de diñeiro moi importante que viría moi ben. Tamén queremos instar ao Goberno central a que habilite os instrumentos legais necesarios para que as inxentes cantidades de diñeiro empregadas en rescates bancarios e que se teñen anunciado por parte do Goberno central como irrecuperables sexan de obrigada aplicación en programas destinados a evitar os desafiuzamentos e a aplicación de cláusulas penalizadoras dos usuarios que por razóns de exclusión social, laboral ou económica non poidan facer fronte ás mesmas. É dicir, inxetouse millóns, miles de millóns de euros á banca para rescatala, para que non houvese esa quebra financiera. E agora dice que non poden devolvelo. Pero iso tamén lle pasa a familias que teñen as súas hipotecas e que teñen os seus créditos cos bancos. E para esas non hai compasión, para esas hai desafiuzamento, para esas hai que esperar a que a Unión Europea se manifeste e diga que non é legal ou que non é regular cando menos a aplicación de cláusulas chan. Pois xa que non poden devolvelo en efectivo, o que pedimos é que o Goberno desenvolva a normativa necesaria para que, cando unha familia por falta de recursos facilmente demostrables e constatables, por unha situación de exclusión social, económica, laboral, que non poida facer fronte aos gastos mínimos para o desenvolvemento da vida cotiá cunhos ratios de dignidade aceptables, pois ese banco que recibiu diñeiro das arcas públicas ten que devolvelo pola vía de esas persoas. É dicir, non se pode consentir que o banco non devolva ao Estado e que as persoas teñan que devolver ao banco. Existe unha ponte perfecta onde o Estado devolve a súa deuda a quen pagou os impostos para poder facer ese anticipo ou ese préstamo ou, ao fin e ao cabo, ese rescate bancario. Iso é o que lles pedimos ao Partido Popular, que acepten esta enmenda para que a proposta que hoxe aprobe o Pleno non sexa un brindis populista ao sol, senón que sexa realmente unha aposta decidida por a intervención do Estado, a intervención das administracións públicas na relación entre os proveedores de servizos financeiros e os consumidores de servizos financeiros. Xa sei que é unha utopía na sociedade, no momento económico e social actual, plantexar unha banca pública, plantexar non só unha intervención, senón unha irrupción pública no mercado financeiro.
pero de alguna forma temos que actuar sobre isto que día tras día, sentenza tras sentenza, se está demostrando que é un abuso. E o Estado, o Goberno Central e o Goberno da Xunta de Galicia teñen, dende logo, moitísimos máis instrumentos para tratar de corrixir destas desviacións, estes abusos de cara a nós e aos nosos veciños, que o simple feito de que a Deputación de Lugo se dirixa ás entidades bancarias dicindolles que teñan a ben, se o consideran, facer o pagamento de oficio. Eso pode ser regular, pode ser legislar e hai administracións competentes para facelo e eu agardo que esta proposta de enmenda sexa aceptada polo Partido Popular e por unanimidade poidamos dar esa imaxe que corresponda á realidade de compromiso cos nosos veciños que foron estafados e que os traballos que pasaron moitos deles para poder pagar esas puñeteras cláusulas chan volvan aos veciños, volvan á cidadanía e volvan ás maus de quen sempre tuveron que estar en eles. 6 minutos, Benega. Sí, dice o Partido Popular na súa moción que a xustiza europea foi clara, que é clara, como non vai ser clara, clarísima, emenda ya plana o Tribunal Supremo, pero tamén emenda plana a quen tuvo responsabilidades ao respecto, non? Por iso, nesta moción, pois, bótase en falta algo máis de contundencia, bastante máis contundencia, bastante máis que un simple brindis, como acaba de dicir agora o vicepresidente. E dito de paso, suscribimos plenamente, aínda que fora de xeito máis resumido, suscribimos desde o BNG plenamente o discurso que acaba de facer Álvaro Santos a respecto da emenda presentada e desde logo que vamos a apoiar esa emenda. E ao Partido Popular simplemente dicirlle que xa que tenen tan boa relación cos bancos, como dixo antes o viceportavoz, que falaba moito cos bancos, tamén lle podían pedir, e poñelo aquí por escrito na moción, aos bancos que devolvan aos preferentistas que non reclamaron, que os bancos si saben quen son, en aras, pois, tamén desa boa relación da que presumen cos bancos, que é unha relación, como dixen na intervención da outra moción, non de vostedes, estou me referindo a relación do Partido Popular. 6 minutos o diputado non escrito. Brevemente para anunciar o meu voto a favor. Gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Eu contaba que isto iba a levar máis ou menos 2 minutos, porque entendía que se había unha aposta decidida do Goberno da institución por que este pleno se manifestase, pois levaría a súa propia iniciativa e toda vez que para eles non foi unha prioridade, pois apoiaría a que nos presentamos. Pero sí que me parece importante puntualizar o que pretenden vostedes incluir na emenda. Estamos a falar dunha sentencia dun tribunal europeo, ca primacía do dereito europeo que ten no noso sistema xurídico español. Non tampouco por decisión de quen lles fala, sino polo contexto xurídico que seguramente todos vostedes coñecen. Estamos falando dunha sentencia. Por sentencia vou a definila. É o acto culminante dun proceso procesal emitido polo xuzgador. Entón, vostedes están dicindo que para os veciños e veciñas afectados pola cláusula solo se dirixan aos legisladores e aproben unha nova lei co proceso, xa non lle vou a dicir como se aproban as leis en España, porque seguro que o saberá, co retraso que iso supoñería, publicacións, derivados, debates, que xa non lle quero dicir o escenario que temos no Congreso e no Senado. Bueno, en definitiva, a proposta estrela de ser moito máis a defensores dos consumidores bancarios en España do Partido Socialista é que entremos nun proceso de elaboración dunha norma e que vayamos moito máis alá do que dice unha sentencia dun tribunal europeo. Mire, eu sei que vostede coincide comigo en que esas cláusulas nunca se deberon de documentar neses contratos moitas veces incomprensibles, ilexibles, e que agora, non sei se vamos a definila
como delictivas, porque para iso tamén están os tribunales, pero, dende logo, son abusivas sin ningún cuestionamento. E o que lle estamos dicindo aquí, porque me consta, ademais, vostedes teñen representantes no Congreso, ademais, cunha posición moi importante, casi lle podría decir, e o feito está que, gracias de feito a esa postura, pois neste momento o presidente Mariano Rajoy é presidente de España, non? Gracias á postura que adoptou o grupo que vostede representa. Entón, non se nos escapa tampouco do poder que ten de convicción e do poder de negociación para adoptar as normas que considera axeitadas, tamén neste caso, que seguramente coincidirán tanto o Partido Popular como o resto de grupos representantes no Congreso en adoptar medidas inmediatas. De feito, a proposta de ambos é que se habilite unha vía extraxudicial e que non se necesitan máis leyes. A sentencia pon moita claridade na nulidade destas cláusulas. Non necesitamos máis normativa, necesitamos a implicación e que se habilite, como no seu momento se fixo en procesos moi dolorosos na nosa comunidade autónoma, e de xeito gratuito, sin coste, pero sobre todo áxil e inmediato, os cidadáns recuperen o que nunca se lle debeu haber cobrado. Dito isto, e de feito hai unha proposta de traballo que xa volven a coincidir Partido Popular e o Partido Socialista para crear unha vía extraxudicial que axude a resolver o conflito das cláusulas suelo, e repiten o que yo estou dicindo eu, que yo dice tanto o Partido Popular como o PSOE. Hai unha sentencia clara. Aquí non é un problema de normas, non é un problema de vacíos legais, nin é un problema dunha situación que nos teña enxuiciada. Entón, dito iso, por suposto, convidando que vostedes teñen autonomía, capacidade para facelo, levar as iniciativas que vostedes consideren, que melloren, que corrixen, que amplíen a nosa petición, pois creo que aquí o que estou pedindo é o suficientemente comprometido como para que co poder de negociación que esta institución tamén ten, que xa puntualicei na primeira intervención, se obligue ás entidades bancarias a devolver as cláusulas suelo. Hai antecedentes nesta institución en donde se poñían condicionantes e que non se contrataría con determinadas entidades bancarias se non se facía cousas que non vamos aquí a recordar, porque vostedes, salvo o señor Ferreiro, que dice que leva pouco tempo, levan bastante tempo o resto aquí e sabe precisamente o que podemos facer e o que non. Entón, confiando nos nosos representantes no Parlamento de Galicia, no Congreso e no Senado, confiando nesa situación imprescindible de gran relevancia do grupo que vostede representa no Congreso. Creo que agora toca que falen os deputados de Lugo. E o que lle pedimos é que faigan as xestións necesarias para que os veciños de Lugo, que neste momento é dos que nos temos que preocupar. A min, obviamente, preocúpame que se devolva a cláusula suelo a un ciudadano de Cádiz, pero neste caso somos diputados pola provincia de Lugo. Estamos debatindo unha iniciativa no pleno da Deputación Provincial de Lugo. O resto, hai outros deputados que teñen unhas obrigacións cos cidadáns de todas as partes de España e farán seguramente ben o seu traballo. Pero creo que nós debemos dicilo con claridade. Non lle acepto a emenda. Agardo que, aínda así, vote a favor, porque creo que coincidimos no espírito, pero, sobre todo, recordándolle a forza vinculante dunha sentencia dun tribunal europeo que pode ser inmediatamente executiva aquí se as entidades bancarias o queren. 3 minutos. Supoñía que co espírito navideño que embargou a sesión plenaria vostede tería a ben dicirlle ao señor Rajoy e dicirlle ao señor Feijóo o que trata de dicirlle á cidadanía que pensa, pero a eles non se atreve moito a dicirlle, non? Pero, bueno, non admitiu a emenda. Non se preocupe que llevamos a votar a favor. Non se preocupe. É verdade que a súa proposta nos deixa na mau do arbitrio e da vontade das entidades bancarias. Eu pedille un acto de valentía, un acto de maior impulso, é dicir, independentemente da sentenza, que xa di o que di, habilitemos os mecanismos legais para que eso sexa así e non dependamos da vontade de ninguén, que teña que ser de oficio, por obligación. Non sei se liu a emenda que lle presentamos, porque o primeiro que lle digo é dirixirse ás entidades bancarias a través do Banco de España, que se relaciona con todas as entidades bancarias que operan no territorio para
pedirlles que sí, que o fagan de oficio, mentras non se habilite o mecanismo normativo e administrativo para que se faga así por obriga e non teñamos que depender da vontade de ninguén. E máis alá de eso, visto que eso era abusivo ou como queira calificalo vostede, visto que eso xerou uns beneficios ás entidades bancarias, que se devolvan á sociedade, porque non é só devolver aos usuarios e aos clientes o que se lles cobrou indebidamente. Os millóns de euros de beneficio que xeraron as entidades bancarias vanse a quedar con eles, despois de saber que se fixeron con eles de forma abusiva. Pois eu considero que non. E creo que tamén é defender os intereses dos lucenses que a Diputación Provincial se manifeste en ese sentido, instando a administracións competentes a que actúen e facémolo en nome dos veciños e veciñas da provincia de Lugo, igual que cando nos diriximos ás entidades bancarias ou a outros. É dicir, eu creo que cando alguén cometeu un abuso, cometeu un exceso máis aló do operado legalmente polas normas que nos imperan e que están vixentes, que teña a súa penalización, tamén é interesante. Por eso, lle digo que agora, cando devolvan esas cantidades de oficio ou despois de que usuarios teñan que facer unha pelexa xurídica coas entidades, que non lle sirvan para desinflar a súa conta de beneficios, que non lle sirvan para tributar menos. Isto non podemos considerarlo así. E iso faise a través de modificacións legais que corresponde facelas ao Goberno Central e que a Diputación como institución lles traslada se se considera que se faga. Pero, lamentablemente, veu a demostrarnos que o espírito navideño era eso, espírito intangible e cuestión de fe, nada palpable, nada realmente que aposte por un ano novo millor, porque non quere realmente dicirlle ao señor Feijóo e ao señor Rajoy: oiga, venga, fagamos algo de verdade. Ese diñeiro que lle deron aos bancos, venga, que se devolva en políticas sociais, que volva aos veciños. Non, vostede quere dicir, venga, pidámoslle ás entidades bancarias e vámonos a fiar da banca. Estáche a cousa para se fiar da banca. Está a cousa para se fiar da banca, señora Candia. O mellor do que quere é que se negocie con eles dese sistema que ten o Partido Popular, de que como non fagas isto, tal veña, tú fai isto que eu fago chaquelo. No, a mellor negociación, a máis clara, a máis transparente, é a que obriga. Eso consíguese a través das modificacións legislativas que levan o seu tempo, máis tempo ou menos tempo. O mellor dos orzamentos do Estado é unha boa oportunidade para implementar algunhas das propostas que se fan aquí, porque anda que non nos teñen cambiado a nós a fiscalidade, a xente normal de a pé e aos obreiros a través da aprobación dos orzamentos do Estado. Non fixo falta desenvolver leis super constreñidas e enrevesadas, non? A través dos presupostos dos Estados suben nos tasas, suben nos impuestos, reducen nos a fiscalidade. Porque non se fai eso coa banca, pero que pasa coa banca cando ademais a Unión Europea nos está dicindo que fallou o sistema, que os pillaron en un renuncio, porque non aproveitamos e devolvemos todo eso. Xa sei que non o vai a aceptar, porque non ven vostede con esa actitude reflexiva, vostede ven a decir o que tal. E este grupo non presentou esta moción, e se a presentase sería nos termos que está presentada a emenda. E non se presentou esta como non se presentaron moitas outras, porque anda que non dan vostedes materia para presentala. Tamén que había aquí unha moción para que polo menos se reflexionase se o premio nacional, a medalla de ouro nacional, o mérito das bellas artes debe corresponder a un torero, non? Que é o que acaban de facer. Pois a verdade é que, claro que hai mocións e mocións para presentar, pero, bueno, unhas veces priorízanse unhas sobre outras. 3 minutos sobre ela. Sí, independentemente de que sexa ou non sexa o lugar adecuado de que aquí todos sexamos diputados provinciales, eu creo que todos coincidimos, e o Partido Popular ten que coincidir tamén que ten que haber unha legislación máis clara no Estado para evitar todo o que veo ocorrindo nos últimos anos, sobre todo na época da crisis, cos clientes, cos abusos aos que a banca someteu a todos os seus clientes.
Curiosamente, despois de ser rescatada a banca, vamos a pagar entre todos e todas, porque o 85% parece ser que se vai cargar ao FROP, e o FROP pois sale, obviamente, de cartos públicos. Eu creo que tamén o problema do Partido Popular, que nos acusaba nunha das mocións, o BNG concretamente, que cambia de criterio en función de onde estea, o do Partido Popular está claro. Se o Goberno do Estado fora outro desde hai uns meses, probablemente pois tuvera pedindo esas modificacións legislativas ao Estado. Bueno, e a Feijóo xa non lle pide nada. Iso xa temos claro que ni agua, porque tampouco nada lles vai a dar, me parece, ao Partido Popular de Lugo. Por lo tanto, é unha mágoa que non acepte esa proposta que lle acaban de facer Álvaro Santos, como lle dixen antes, que nós suscribimos ao 100%. 3 minutos para rematar, un minuto. Sí, un minuto que creo que me chegará. Precisamente o día que se reúnen en Madrid os militantes socialistas díscolos da xestora e que apoian a Pedro Sánchez, é o día de recordar que Pedro Sánchez formou parte do Consello de Administración de Bankia 4 anos. Precisamente nas actas aparecen que foi cando o período no que se aprobaron a maior suscripción de preferentes desa entidade bancaria da historia. Compre recordar iso porque quen escoite ao representante do Goberno nesta iniciativa pode pensar outra cousa e pode pensar que a intención do grupo que representa pois está moi lexos do que nos solicitábamos. É verdade que para ese grupo, cando as reivindicacións se dirixen a un membro ou a unha institución que forma parte dun goberno distinto ao Partido Socialista, a vehemencia e as peticións teñen un tono. Cando toca aquí tomar unha decisión entre compañeiros, asumindo as competencias e a responsabilidade da acta que ostentamos, somos deputados da Deputación Provincial de Lugo, cando aquí houberamos quedado todos moi elegantemente dicindo, pois sí, señor, vamos a mandar un mensaxe á cidadanía, e coste o mellor recoñecer que foi o PP o que o trouxo o debate, pois sí, foi o PP o que trouxo o debate, porque entendemos que debemos ser uns dos primeiros, as primeiras institucións que exixamos ás entidades bancarias que por proximidade, ademais, teñen a obrigación de escoitarnos e por importancia do noso negocio teñen, ademais, a obriga de facernos caso. E dicimos altos e claro, leccións de moralidade, leccións de reproches ao sistema bancario, todo iso como a memoria que lle recordaba antes a Ferreiro, pois non nos falla, e cando nos falla temos forma de onde documentarnos, pois sempre hai argumentos para demostrarlle que, dende logo, conta medias verdades. Hoxe rematamos con unha unanimidade, non sei que vai a votar o Bloque Nacionalista Galego, creo que demos outro paso máis, moi orgullosa do grupo que represento, unha vez máis, con un precedente para os orzamentos moi importante, cunha reivindicación para os veciños que tamén de facer ben o traballo, porque eu sí que confío, parece que vostede non confía en que vostedes poidan facer nada, pero mire vostede, eu sí confío que vostedes poden facer cousas, teñen que querer e teñen que implicarse, pero esta institución claro que pode facer cousas para que as entidades bancarias devolvan rápido e áxilmente o cobrado indebidamente. Vaya por diante o meu agradecemento por apoiar a iniciativa a pesar de non aceptarlle a emenda. Eu neste punto alégrome sobre todo porque tiño hipoteca. Entón, alégrome por eso. Creo que se hai unha sentencia máis normal é que se actuara, non sei se do oficio, pero non facía falta nin que a Diputación, nin que supoño que naide se metera nestes berenjenales. A verdade que me parece que eu cando me sentencian a algo, no momento non me sentenciaron a nada, pero no caso de que sentencian a alguén algunha cousa, non ten que ir a Diputación intervir, pero bueno, está ben neste caso, polos veciños e cousas desas, me parece lógico, pero bueno, creo que sobra que alguén interveña aquí. Entendo unanimidade tamén, non? Ben, pois, 15º punto. Pasamos á parte de control e fiscalización. Se ben lles parece aos señores deputados e deputadas, pois leo os puntos hasta o apartado de rogos e preguntas, porque comunicacións da presidencia non hai. Por la nosa parte, como está na acta, se non quere lelos, tamén pode seguir para diante. Segurelle que pola miña parte encantado de non leelos.
19 comunicacións de presidencia non constan, en 20 sí que hai formulado rogos e preguntas. Do Partido Popular, do que tomamos nota, e outro do BNG tamén. Venemos en marcha no vindeiro ano, e no caso do Partido do BNG, das cunetas de unha carretera, pois mirarase de arranxar neste vindeiro ano. Hai pregunta do Partido Popular tamén. As escolas de música dixo tamén que o acometería neste ano. Bueno, neste ano non creo que lle de tempo. Na maior brevidade. No vindeiro ano. En relación á pregunta que fai do tema dos presupostos, vais a contestar por escrito. Estás elaborando tamén documentación para o BNG e para ustedes, e contestas por escrito o informe de intervención. Ten previsto prazo para a contestación tamén? Pois, cando non teña listo, máis ou menos. Sí, gracias. Iso rápido, me parece. Fan outra pregunta que vai contestar o meu compañeiro sobre un tema don Gestibeca, non? Unha factura que está sin pagar. Tramitarase ca maior celeridade e brevidade posible. Moitas gracias. BNG que tamén pregunta polas cantidades económicas destinadas á productividade do personal da Deputación. Non sei quen lle vai contestar. Pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre... Vamos a ver. Bueno, os criterios negociáronse na Mesa Xeral no ano 2013. Como sabe, algún dos diputados do Bloque son os mesmos que había cando eles formaban parte da Xunta de Goberno e do Goberno desta Diputación. Non cambiaron absolutamente nada. Foron aprobados ca maioría da representación sindical. Aténdese o número de empregados en cada área, aténdese a importante actividade en función de cada área dos postos que ten, a proposta individual de avaliación que fai cada jefe de servicio e cada responsable de área en torno ao desempeño do traballo individual, a carga de traballo de cada área, etc. Fala na pregunta de que hai un descontento generalizado perdone, pero non temos a mesma percepción. Nós podemos dicirlle que desde que repartimos productividade nesta casa pasamos de un 15% de traballadores que recibían productividade a que un 15% de traballadores non perciba a productividade. É dicir, o cambio foi total e absoluto. E máis, incluso lle puxemos medidas correctoras. Eu non sei se incluso estaba algún dos diputados do Bloque na mesa de negociación aquí lano, no que a cantidad os traballadores que perciben menos de 20.000 euros incrementaselle en 40.000 a cuantía para a productividade. O sea que entendemos que os criterios de reparto son bastante xustos. E tanto é así que solamente, que sepamos nós, e cos datos que temos, solamente hai un 5% de reclamación de traballadores sobre a productividade, e diste 5%, efectivamente, hai un porcentaje tamén grande que se resolve favorablemente, porque hai errores e tamén se resolve favorablemente. Todo se ha dito de paso que a productividade é un concepto sempre difícil de levar á práctica, e que intentamos cada ano en que sea o máis xusto posible, e que
quen de verdade merece productividade a teña e quen non a merece, pois non a teña. Pero, neste caso, xa digo, hai un 15% de traballadores que non teñen productividade. Non quere dicir que non cumplen co seu traballo e non fan nada especial. O resto cumple co traballo, fai algo maiores e dáselles esa productividade. De todas formas, a lei dice claramente que quen reparte a productividade non son os diputados, senón é o alcalde presidente, neste caso, o presidente. Nada máis a meter. Hai outra pregunta do BNG sobre... Perdón, é que creo que se interpretou mal, en todo caso, a pregunta. Eu nunca, na pregunta que fixemos dentro do BNG, nunca nos referimos ao reparto individual da productividade, na cal non temos nin coñecemento, nin por que meternos. E cando falamos do descontento xeneralizado, tampouco nos metemos no reparto, no descontento pola percepción individual de cada traballador ou traballadora. O único que nos referíamos nós era saber que criterios obxectivos se siguen a hora de repartir a cantidade bruta a cada área. Eu sigo, pola resposta do señor diputado, sin coñecer cales son, obxectivamente, os criterios que se aplican. Teóricamente, unha cantidade económica repartida entre os traballadores, o normal é que, a priori, unha vez que se coñecera o total da cantidade, cada departamento ou cada área soubera canto iba a corresponder. Outra cousa sería despois o que dentro desa cantidade corresponde a cada traballador, co cal non pretendemos en ningún momento inmiscuirnos, porque, insisto, creo que non é a función da oposición meternos neso. É simplemente coñecer canto corresponde a cada área. En todo caso, eu que si estuve na mesa de negociación cando tiña outras funcións, neste caso sindicais, no que é o reparto por áreas, que eu estivera nunca se falou. Se falou do reparto individual, unha vez estábamos de acordo, outra vez en desacordo. Pero no reparto por áreas nunca se falou, que é o que nos gustaría coñecer. É que coñecera, pois, todos os diputados. É certo que é unha función do presidente, pero creo que calquer diputado debera ter dereito a coñecer eses criterios que se utilizan, e, sobre todo, criterios que señan obxectivos, por suposto. Os que che dixen antes, o que pasa que quizá non entendiche. O número de empleados en cada área, a importancia das actividades que ten cada unha das áreas na relación de traballo da institución, lógicamente tamén as propuestas que cada área fai o presidente de avaliación, porque o mellor un área neste momento determinado, pois, por exemplo, este ano que houve que gestionar os presupuestos en un tempo plazo moi diferente, hai áreas que necesitan máis incentivo para poder gestionar este tipo de cuestións, o mellor varía a cantidade este ano con respecto ao ano anterior. E a carga de traballo que cada área ten, é dicir, non todas as áreas teñen a mesma carga de traballo, iso vai en función da distribución que se fai tamén nos presupuestos, dicir, bueno, vamos a invertir máis este ano en medio ambiente ou vamos a invertir máis en servicios aos concellos. E en función deso repártese a productividade. Como non podía ser de outra maneira, ten que ser unha persona a que distribuya, porque senón todos querríamos máis para os nosos. Todos queríamos máis para os nosos. A filosofía da productividade non é esa. A filosofía da productividade é aqueles que traballan en exceso ou en superior ao que é normal no traballo diario da casa, son os que hai que primar. Eso é o que se está facendo nesta casa. Ben, hai outra pregunta do BNG referido aos viaxes de os museos provinciais e máis os municipais. Non sei se contesta a diputada. Si a elaboración dese censo está no seu trámite, terán conta de todo o necesario para aprobar as axudas, sen ningún tipo de problema. En todo caso, se me permite a diputada, é simplemente lembrar que se queremos, como se falou naquel momento, quero lembrar no mes de setembro, que esas axudas teñen disponibles para este curso escolar, pois, con certa presa. Eu sei que hai moito traballo e que hai que facelo, pero, bueno, simplemente que quede constancia de que hai unha moción pendente de aprobar, que ora xa se vai meter en xaneiro, imagino, e que para que os centros poidan levar a cabo neste curso, pois teria que estar, cando menos, no segundo trimestre operativo. En todo caso, recordalo, ou se non pudera ser, pois que se diga, e, bueno, falamos como se fai para o futuro. Esta pregunta do diputado non escrito, referido á súa participación no Consello de Contas, na Comisión Especial de Contas, así como a dotación de medios e recursos.
Me pregunta en concreto cando ten previsto a Presidencia executar o acordo do Pleno citado e dotar presupuestarias propostas ali aprobadas. A ese respecto temos que dicir que o que depende do Presidente, que son dúas cuestións en concreto, unha xa está executada, xa forma parte da Comisión Especial de Contas, e o resto está en vías de executarse como pode ser o do local. Como saben todos vostedes, a Diputación Provincial adica unha planta dun edificio sito na Plaza de Santo Domingo a locais para os diferentes grupos políticos, no que agora mesmo non tería acubillo o espacio para un novo deputado non adscrito en este caso. Non, estáse valorando que solución se lle pode dar a eso. En canto aos outros asuntos que son referidos ao persoal como auxiliar administrativo que require o deputado provincial non adscrito, iso verase no orzamento do ano 2017 e a adicación exclusiva lembrar que o acordo inclúe que será por solicitude do deputado non adscrito. Sobre ese acordo existe un reparo que en todo caso tería que levantar o mismo órgano que adopta o acordo, que sería o Pleno, e non sei o momento que correspondese se tramitaría. No, simplemente decir que o Pleno remantou o reparo. Si podemos entender por reparo as suposicións que se fan nese reparo, que son propostas ou ideas do que podía haber sido e non foi. Entonces, eu creo que o propio Pleno levantou o reparo, salvo que... No. Pois quería que me explicara a señora interventora como se levanta ese reparo. La manera de levantarlo es acordándolo expresamente, pero expresamente nadie lo acordó, que yo sepa, ¿eh? En el acta no lo pone. O sea, que teño que volver a presentar. O que me están invitando a decir que presente outra moción para... Hombre, é que decir que o Pleno non votou os 4 puntos. A verdade que é kafkiano. Eu non sei... Hombre, non quero chegar máis alá. Primeiro, do propio reparo, que nin é reparo, nin é nada, é unha opinión da señora interventora, donde dice que non sabe se eu iba a ter cargo ou non iba a ter. Ela sabe que se iba a ter cargo, pero dá igual. O Pleno deixou claro que esa proposta salía adiante. Obviamente, se hai un reparo e se vota a favor da proposta, o reparo queda levantado. Non sei se iso mesmo se vai aplicar, como tampouco hai experiencia de reparos. Pois, bueno, quizás foi o primeiro reparo desde fai tempo, salvo outros de tipo administrativo que non teñen maior importancia e que non corresponde á interventora, pero eu creo que iso debe de aclararse. Se é así, no próximo pleno terán que explicarme como, e pido que mo faga por escrito, como levanto reparo contra a moción presentada por este diputado e que foi aprobada por maioría, co cual se entende en calquer institución levantado o reparo. Bueno, hai outra pregunta do diputado non escrito sobre un tema de deportes. Final, que teño que facer? Terá que presentar un escrito para que se levante o reparo no pleno, eu que entendo. Se hai un reparo, non vou levantalo eu. É dicir, é un tema de... A ver, quen ten que levantar ese reparo é o pleno. O órgano que ten que levantar ese reparo é o pleno, non é o presidente. Pero vamos, o pleno votou a favor unha vez debatido e presentado o reparo. Votou a favor sempre, creo que dixo o Partido Popular, sempre que fora legal, Hombre, se recorda. Mire, que me veña a discutir a estas alturas que non é legal. Co informe que teñen na mao, que lles pegan un revolcón inmenso, é dicir que sigue sendo ilegal e irregular, desde logo, é impresentable. Bueno, estudiaremos o tema e falamos un día, porque eu creo que a mí falalo que outro día máis que ahora, porque me parece que hasta está Manolo Malo tamén.
E eu creo que é mellor falar un día cos técnicos. Eu refiarme non teño problema ningún en que levante o reparo o pleno, pero quen ten que levantalo, sigo dicindo, é o pleno, non nos, se hai reparo. Bueno, se é o que dices tú, eu creo que os técnicos non dicen o mismo, entón, bueno, vale. Eu creo que é mellor deixalo para outro día. Hai outra pregunta do diputado non escrito sobre a subvención de deportes, que xa creo que se te contestou antes, non? Sí, que figure a contestación que xa se me deu na Comisión de Cultura, na acta, e sin problema ningún. E se non hai máis nada, levantamos a sesión. Temos se queres paramos 5 minutos ou seguido. Paramos 5 minutos ou seguimos, venga.